Bueno, boa tarde a todos e a todas. Benvidos ao pleno ordinario de setembro. Antes de empezar ca orde do día, ca aprobación das actas e ca toma de posesión, imos a agardar un minuto de silencio polas mulleres vítimas da violencia machista. Neste período, dende o último pleno, foron 5 mulleres. Corresponderían 5 minutos, imos guardar un minuto de carga simbólica, pero compre lembralo. Comenzaríamos logo a orde do día, antes da intervención en base ao Regulamento de Participación Veciñal, que está contemplada, e despois do falado hoxe na Xunta de Portavoces, comenzaríamos cos dous primeiros puntos. O primeiro punto é a aprobación se procede das actas correspondentes ás sesións extraordinarias dos días 7 de xuño de 2016, número 10, e 27 de agosto de 2016, número 14. Algo que obxetar, algo que engadir? Señor Rubén Cela, Paco Reyes, Agustín Hernández. Enténdese, polo tanto, aprobadas as actas correspondentes ás ambas as dúas sesións. E pasaríamos ao punto 2, señor secretario, que figura en todos os plenos ordinarios, ou que ten que figurar a partir de agora, como explicou o señor secretario na orde do día, e a toma de posesión en caso de atoparse no salón de plenos ou no pleno da corporación do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, do PSDG-PSOE. Señor secretario. Estamos facendo únicamente nos plenos ordinarios, non nos facemos nos plenos extraordinarios, e en todo caso, se non se encontran as inmediacións, pois nada, continuamos o pleno e sigue a ter o dereito que, bueno, persistente, condicionado a toma de posesión, nada máis. Entendemos que Antón non se atopa hoxe no salón de plenos e non pode, polo tanto, tomar posesión. E antes de seguir ca orde do día, si correspondería a intervención acordada hoxe e autorizada hoxe en Xunta de Portavoces en base ao Regulamento de Participación Veciñal de Brais Barcia, en representación de médicos do mundo. A súa intervención está xustificada por un texto presentado tanto polo PSDG-PSOE como polo BNG como por Compostela Aberta, e que hoxe foi transaccionado e acordado en Xunta de Voceiros relativo ao apoio á Rede Galega en defensa do dereito á saúde. Así que, Brais, sería a túa quenda. Son 5 minutos en base ao Regulamento de Participación Veciñal. Somos flexibles, así que a túa quenda. Pois moitas gracias. Boas tardes a todos. Son secretario de Médicos do Mundo e vou a falar en representación da Rede Galega en defensa do dereito á saúde. Médicos do Mundo, Amnistía Internacional, está incluída a Asociación Galega de Medicina de Familia e Comunitaria, o Foro Galego de Inmigración e Sanidade Pública. Consideramos que só un sistema de saúde universal e gratuito pode ser xusto. Neste senso, reivindicamos o mantemento dun sistema nacional de saúde con acceso para todas as persoas, sen que a propia asistencia dependa de determinantes socioeconómicos. En Santiago de Compostela hai persoas sen acceso á sanidade pública dende hai 3 anos, por 2 motivos.
A entrada en vigor do Real Decreto 16/2012 en todo o Estado e polo incumprimento do Programa Galego de Protección Social da Saúde Pública que foi aprobado nesta comunidade. O Concello, como institución máis próxima á cidadanía, pode e debe promover os cambios necesarios para a protección do dereito á saúde de todas as persoas. Como? Agilizando, facilitando o disculpade que estou un pouco nervioso, o empadroamento e proporcionando asesoría na tramitación necesaria para cos Sergas. Dentro do seu ámbito político, reclamando a instancias autonómicas e estatal a posta en marcha de medidas de acceso aos servizos de saúde e prestación farmacéutica para as persoas inmigrantes excluídas do Sistema Nacional de Saúde. Medidas baseadas en requisitos de accesibilidade e alcanzables, en especial para persoas en situación administrativamente irregular, persoas en recursos e persoas en especial situación de vulnerabilidade. Tamén debería facilitar e presionar para a posta en marcha de medidas legislativas, políticas e orzamentarias necesarias para restituir o modelo sanitario acorde co principio de universalidade da asistencia sanitaria, como contemplaba a legislación española anterior ao Real Decreto, eliminando as figuras de persoa asegurada e beneficiaria. Temos que recordar que nesta comunidade hai 9.941 persoas en Galicia que agora mesmo non teñen dereito á saúde e 2.174 en Santiago. Entre elas hai mulleres embarazadas, hai nenos e hai xente que, estando dentro legalmente do sistema, non teñen acceso real. Moitas gracias. Moitas gracias a ti, Brais, pola túa intervención. A título informativo, decirvos que a intervención de Brais, que ven amparada por un texto que se vai a someter a debate, acontecerá máis adiante na sesión plenaria, no que a orden das mocións presentadas fora do que eran as proposicións da orde do día. O digo a título únicamente informativo porque as sesións soense alongar, aínda que a de hoxe non deberá alongarse tanto como outros días. Co cal, de todas maneiras, as intervencións acometen a principio da orde do día, co cal seguimos ca orde do día e pasaríamos ao punto 3 da orde do día, que é unha exoneración das tasas de licencia e de imposto de construcións instalacións e obras por ser declarada de interese público a construción dunha gardería no barrio do Castiñeiriño. Sí, señor secretario. Non sería tasa, sería solamente do ICIO, do imposto de construcción. Sí. Despois do falado hoxe na Xunta de Portavoces, clarexar varias cuestións, non? Como sabedes, esta é unha escola infantil impulsada cun programa de colaboración da Fundación Amancio Ortega e da Consellería de Benestar da Xunta, e asinada un convenio co propio Concello. No propio convenio recóllese a exención do ICIO no 95%. Certo é, e así hai que facelo constar, porque se fixo constar tamén no propio debate de Xunta de Portavoces, que existe unha discrepancia respecto á tesourería, porque a solicitude de licencia por parte da Fundación e a solicitude de exención teñen unha discrepancia temporal e non foron solicitadas ao mesmo tempo. E despois do falado en Xunta de Portavoces, o que se acordou é vencellar o que é a exención do 95% do ICIO ou condicionar esa exención e informe favorable da asesoría xurídica. Quero dicir que, polo tanto, o acordo que se somete a votación está de alguma maneira condicionado a ese informe favorable por esa discrepancia na presentación, non? É certo que existe unha discrepancia temporal na solicitude de exención, é certo que previamente hai un texto de convenio onde se recolle o dereito a exención asinado entre o Concello, a Consellería e a propia Fundación, e ese é o motivo polo que se condiciona a adopción de acordo a ese informe xurídico favorable. E iso foi o que falamos hoxe en Xunta de Portavoces. Señor Rubén Cela, algo que engadir? Señor Paco Reyes, algo que decir? Señor Agustín Hernández? Bueno, pois pasaríamos logo a... Entendo que unanimidade hagas que se quera votar de maneira
diferente con ese condicionante que é o condicionante do informe xurídico, señor secretario. Pasaríamos logo ao punto número 4 da orde do día, que é unha modificación do acordo plenario do 21 de xaneiro de 2016 sobre a incorporación ao proxecto Smarter Together. Jorge Duarte, se queres facer unha exposición. Moi boas tardes a todos e a todas. Como decía o alcalde, é para facer unha modificación do acordo plenario do 21 de xaneiro de 2016 relativa á incorporación deste Concello ao proxecto europeo Smarter Together. Naquel momento fixérase unha prorrata económica das cantidades a asinar a cada un dos anos, pero que non tiña en conta a participación de FEUGA neste proxecto como tercer participante no proxecto europeo no que Santiago está como cidade seguidora. O gasto total, por lo tanto, do proxecto ascendería a 304.375 euros, dos que 206.875 corresponden a gasto do Concello e 97.500 corresponderían a FEUGA. Na distribución aprobada a primeiros de ano establecíase un proceso, unha distribución en 3 anos e unha vez iniciado este proceso, avanzando no proceso de detalle nos diferentes programas de traballo que compoñen o proxecto Smarter Together, faise necesario proceder á actualización dos datos e a posta en marcha dos instrumentos e recursos que permitan a execución e xestión do mesmo. Por lo tanto, como consecuencia deste proceso de actualización, tanto dos datos económicos como do centro xestor que se vai facer cargo do mesmo, que será o centro xestor de vivenda e rehabilitación, e tendo en conta tamén a incorporación ao proxecto de colaboración específico con FEUGA, para o que se asinará un convenio específico, reincorpóranse a 5 anualidades, porque no 2019 e no 2020 farase un control de monitorización e seguimento de dito contrato. Non cambia a cantidade global xa contemplada naquele entonces, o único que se fai é establecelo a 2019 e 2020, incorporar cales son as obrigas de FEUGA para ser desenvolvidas a través dun convenio específico e, por outra banda, ascribir as actuacións deste proxecto, como decía, a Oficina de Rehabilitación e Vivenda, de forma que se ascriban aos gastos deste proxecto o persoal da mesma. Si necesitas algunha aclaración, pero en principio é a mesma cantidade, cambia o centro xestor que pasa a ser Oficina de Vivenda e hai unha anualización a 5 anos para incluir os gastos no 2019 e 2020 de monitorización e seguimento do proxecto que a incorporación de FEUGA. Algo que decir, non? Rubén Cela, Paco Reyes, algo que engadir? Sí, nos anunciamos que imos votar a favor desta proposta. O que si gustaríanos sería puntualizar dúas cuestións. A primeira, que se amosa, pois, obviamente, unha certa improvisación, porque, claro, se acordou no plenario do 21 de xaneiro deste ano, precisamente, a incorporación a este proxecto, e, claro, a estas alturas se nos plantexa que se incorpora o persoal da Oficina de Rehabilitación, que a nos parecenos moi axeitado, pero entendemos que isto xa podería ter sido unha proposta cando se nos presentou por primeira vez o pleno. Punto 1. Punto 2. O que fai referencia a este persoal, sí que me gustaría plantexar que este persoal, coñecido non como interinos por programa, pois o certo é que o que entendemos que hai que buscar é unha solución definitiva para eles. É dicir, leva moito tempo como interinos por programa e xa hai algunhas sentencias judiciais, polo tanto, xa hai jurisprudencia no sentido de que estas personas acontecería o mesmo que os contratados por programa ou os contratados por obra ou servizo, é dicir, que co tempo facendo sempre o mesmo, chega un momento que son indefinidos da administración. Por lo tanto, nos entendemos que para este persoal concretamente habería que abordar, independentemente da incorporación deles a este programa, habería que abordar a súa incorporación definitiva e non ter que pasar por unha sentencia judicial contraria ao Concello e favorable neste caso aos traballadores. Gracias, Paco. Agustín, lo que engadir, sí. Bueno, en el pleno, buenas tardes a todos. En el pleno de enero trajeron ustedes la aprobación
aprobación la incorporación de Santiago como ciudad seguidora al proyecto Smarter Together. Esta iniciativa era posible gracias a que el Gobierno del Partido Popular, a través del Servicio de Innovación, había concurrido a esta convocatoria en un consorcio liderado por las ciudades de Múnich, Viena y Lyon. Lógicamente, el Grupo Popular apoyó esta incorporación. Ahora, transcurridos 8 meses, presentan un informe propuesta sin avanzar nada nuevo, sin indicar las líneas en las que se están trabajando, qué grupos de soluciones SMART de las 5 propuestas se están desarrollando, qué papel está jugando Santiago. Sabemos por la página de noticias del Concello que participaron en un encuentro en Lyon, al que fue una delegación encabezada por Jorge Duarte, y no hay en esa noticia ninguna información nueva de relevancia, ni siquiera indica qué personas viajaron con el concejal. Y ahora lo único que traen es la ampliación de anualidades propuestas por ustedes, que entendemos que es una corrección de errores, ya que, lógicamente, el proyecto pertenece al Horizonte 2020, tendría que tener anualidades hasta el 2020, y eso sí, una cosa que nos parece importante, un cambio de centro gestor. Esto podría parecer irrelevante, pero para nosotros resulta muy relevante. Como ya he dicho, este proyecto lo iniciamos nosotros desde Innovación. Como desde Innovación se consiguió el PLEC, la participación en la RECI, la obtención de la distinción de Ciudad de la Ciencia e Innovación que permite participar en la Red Impulso, la potenciación de convenios y aplicaciones inteligentes, unas ya consolidadas y valoradas por la ciudadanía, como puede ser la aplicación MaisBus, y otras abandonadas por un Gobierno que no cree en la innovación, como es el proyecto LEAL de licitación electrónica. Mejor no nombramos la candidatura de Santiago porque se perdió la posibilidad para esta ciudad de dar un salto cualitativo. Ya no habrá compra pública innovadora ni plataforma integrada de servicios. Eso sí, vamos a participar con Coruña, Madrid y Zaragoza en una plataforma de gobierno abierta, colaborativa e interoperable, con una financiación a repartir de 2.090.000 euros, lo cual es un éxito menor cuando comparamos con Lugo, que obtiene más de 4 millones, Ponferrada 1,5 millones, por nombrar las más cercanas, y ya renunciamos a compararnos con Gijón, que obtiene más de 7 millones, o Santander con más de 6. No nos da ninguna indicación en su informe de la motivación. Dicen únicamente que, a la vista de la naturaleza de las actuaciones a desarrollar por el Concello de Santiago dentro del proyecto, se entiende más adecuada que el Departamento Municipal responsable de la coordinación del mismo sea la Oficina de Rehabilitación y Vivienda. Y ya está. Esa es toda la explicación. ¿Cuáles son estas actuaciones a desarrollar por el Concello? Ni idea. El caso es que difícilmente nosotros entendemos qué otra es la razón, que difícilmente puede colaborar en el proyecto un departamento que ha desaparecido. Se cargaron el Departamento de Innovación en ese ejercicio de limpieza de sangre que hicieron cuando llegaron al Concello y se lo encomendaron a Informática, como si la innovación fuera lo mismo que sostener las aplicaciones, las redes y los equipos municipales. Muchos les gusta hablar de innovación, incluso tienen ustedes Policy Advisor, pero los hechos demuestran que no creen en ello. No solo es que no construyan, es que se cargan todo lo que tocan. Incluso consiguen que se les escapen los funcionarios municipales, si es que pueden. Pues miren, ustedes mismos, desarróllenlo como quieran, no vamos a impedir que cambien lo que les parezca, es su obligación gestionarlo, pero está claro que no tienen tampoco interés en informar del proyecto. Por lo tanto, cuenten con nuestra abstención, nada por nada. Moitas gracias pola intervención, Teresa. Jorge, algo que engadir? Sí, me gustaría aclarar algúns conceptos, tanto na intervención de Paco Reyes como de Teresa Gutiérrez. Co que respecta aos gastos de persoal, o programa europeo o que fai é financiar os custes do persoal que xa está traballando na propia oficina. Por lo tanto, non se contrata novo persoal para facer o seguimento do Smarter Together. O Smarter Together vaise cubrir con persoal da oficina que son un project manager, que é o xefe de rehabilitación e vivenda, un arquitecto municipal e un administrativo. Ademais de eso, por parte de FEUGA, dentro dese convenio de colaboración, se ascribe unha persoa contratada por FEUGA que traballará dentro da propia oficina, pero non hai ninguna contratación, sino que a única persoa que se incorpora á Oficina de Rehabilitación e Vivenda é unha persona a través de fondos FEUGA, por lo tanto, non hai ningún risco de facer ninguna contratación irregular.
Con respecto ao que di Teresa Gutiérrez, evidentemente este proxecto ven dos tempos do anterior goberno, na cal, a través do Servicio de Innovación, planteouse ascribirse ao proxecto Smarter Together. Naquel momento, e agradecemos o traballo previo porque nos dá a oportunidade de estar na actualidade podendo desenvolver este proxecto, estaba adscrito, como decía Teresa Gutiérrez, ao Departamento de Innovación, pero tendo en conta que imos traballar nos obxectivos 4 e 5, tal e como expusemos claramente no mes de febreiro, e así se comunicou tamén despois da reunión a que asistimos, o obxectivo número 4 é de eficiencia enerxética, rehabilitación de edificación e o ámbito, tal e como se delimitou, é perímetros, bordes da cidade histórica, e no obxectivo 5 que ten que ver con mobilidade nos centros históricos e é unha liña na que tamén estamos traballando para poder facer ferramentas eficientes para atender as diversas demandas de mobilidade no ámbito da cidade histórica que o ámbito territorial no que se circunscribe este programa. Por lo tanto, era por dar estas dúas explicacións e, evidentemente, o reaxuste das cantidades económicas é para dar cumprimento ás directrices que nos marcan en canto a monitorización e seguimento do programa. Moitas gracias, Jorge. Algo que engadir, Rubén? Paco? Sí. Puntualización. É solamente unha puntualización moi breve porque probablemente eu non me expliquei. Eu non falei para nada de contratacións irregulares. Eu o que dixen é que as persoas que son interinas de programa, que estuveron vencelladas a outros programas e que agora se vencella con este, eu entendo que seguen a realizar unha función que ben temo facéndose e, polo tanto, que habería que comenzar a considerar a posibilidade da estabilidade dos mesmos porque eu entendo que estamos diante da mesma situación que os contratados laborais pois por obro servicio. Por lo tanto, este é o único plantexamento. É dicir, non é que esteamos en contra, sino que entendemos que habería que comenzar a plantexarse a posibilidade de estabilidade destas persoas, nada máis. Gracias pola acotación. Teresa? Bueno, yo una nueva pregunta y una aclaración. Entre los apartados había 5. Yo no sé si es que he entendido que ya han elegido cuáles van a desarrollar. En cualquier caso, nosotros considerábamos que, dado que había aspectos de movilidad, aspectos de calefacción, aspectos de información general, nos parecía que lo lógico era que lo desarrollara un departamento transversal y además un departamento que debería de existir en este concello, que es el Departamento de Innovación. Nos parece bien que destaquen estos dos aspectos de entre los 5, pero me parece renunciar un poquito a los objetivos del proyecto inicial, nada más. Moitas gracias, Teresa. Pasamos, señor secretario, a votación do acordo. Votos a favor da modificación do acordo plenario do 21 de xaneiro sobre este aspecto. Votos a favor 9, 12. Votos en contra 1. Bueno, abstencións. Ahora, bueno, 9, bueno, digamos 10. Decimos 10, vale. 10. O señor Hernández equivocouse, señor secretario. Pasaríamos ao punto 5 no orde do día, que é a solicitud da Administración Central dunha maior implicación no financiamento do transporte urbano colectivo. Si fai defensa, señor Duarte. Bueno, traemos unha proposta para aprobación en pleno ao fío do inicio no día de mañán da Semana de Mobilidade. É unha proposta que se debatiu e aprobou en concellos de todo o Estado, de distintas cores políticas, facendo unha petición á Administración Estatal para facer unha lei de financiación do transporte público. A proposta, resumo, mellor, ven dicindo máis ou menos o seguinte. O transporte público colectivo urbano é un elemento clave de funcionamento das cidades e un dos principais motores das grandes urbes, xa que garante a mobilidade de toda a cidadanía. Un bo sistema de transporte público significa unha mobilidade urbana máis eficiente e un maior e mellor desenvolvemento económico nas cidades. O transporte público é garantía de equidade social, pois é o único medio que garante o dereito a desplazarse libremente e en igualdade de condicións, independentemente das circunstancias económicas do usuario.
O transporte público resulta máis económico que o privado e representa, ademais, un dos pilares básicos para conseguir que a mobilidade nas cidades sexa máis sostible. Ademais, con transporte público acádanse cidades máis limpas, máis sociais e menos contaminadas, pois o sistema contribúe indubidablemente á eficiencia enerxética e reducción dos niveis de contaminación. España é o único país europeo que non conta cunha lei estatal de financiamento de transporte público. A única referencia neste senso queda recollida na Lei Reguladora das Bases de Réximen Local, que desde o ano 1985 determina que os municipios con máis de 50.000 habitantes deben prestar un servicio de transporte colectivo. Na disposición adicional 15ª, convida a que nos orzamentos xerais do Estado inclúan crédito a favor das entidades locais para este propósito. Nos últimos anos, nun escenario de crise económica, o Estado reduciu a cuantía do seu achegamento aos concellos para subvencionar a prestación dos sistemas de transporte público. Esta reducción foi moito maior que o descenso experimentado pola demanda de viaxeiros. As administracións locais tiveron, polo tanto, que realizar importantes esforzos para manter unhas condicións adecuadas ao servicio que recibe a cidadanía. O achegamento do Estado en materia de transporte público, dende fai moitos anos, non só é insuficiente, senón que o seu reparto entre as cidades non responde a criterios comprensibles nin se asusta á evolución demográfica que experimentaron as áreas metropolitanas do noso país dende que o sistema foi concebido. Trátase, en definitiva, dunha contribución asimétrica que non financia por igual a cidades de igual tamaño e que, por ende, non permite planificar o servicio de transporte público a medio e longo prazo. Actualmente, o número de cidades susceptibles de recibir esta aportación é crecente e, ademais, nos atopamos nun escenario de aumento da demanda de viaxeiros no transporte público urbano. No caso de Compostela, o centro urbano acolle diariamente un número considerable de visitantes externos, non residentes, que acceden aos seus centros de traballo, os centros de estudos ou de servicios ou que visitan o centro histórico. A todo isto engádese a necesidade de poñer en valor os espazos urbanos adicados ao peón e de desincentivar o uso de transporte privado a favor dun transporte colectivo eficiente, de calidade e sostible. A solución a todos estes problemas ten que vir da man do transporte colectivo, do contrario, non virá. É o momento de que o Estado aposte polo transporte público urbano. O transporte público é unha necesidade de primeira orde para un desenvolvemento sostible e, como tal, debe ser considerada unha prioridade a todos os niveis. Ten que realizarse un esforzo polo Estado e atopar o xeito de incrementar o seu achegamento ao sostemento do transporte urbano a través de dotación económica aos concellos. Nos últimos anos, vimos unha política de inversións en transporte que non sempre se realizou en base a unha priorización das necesidades deste país e da súa cidadanía. En particular, resulta especialmente relevante clarear o réxime impositivo aplicable, pois o impacto do IBE, segundo os criterios que foron recentemente adoptados pola Axencia Tributaria, pode provocar que moitas cidades vexan incrementados notoriamente o custo deste servicio. Ademais, os criterios de asignación destas axudas non sempre tiveron en conta as necesidades reais e as actuacións de cada unha das cidades. Non se pretende con esta petición obter un mero subsidio, senón o compromiso de que a Administración central se involucre de forma máis decidida no sistema de transporte público urbano. O obxectivo é mellorar o sistema e avanzar cara un transporte público plenamente eficiente e competitivo, cara un transporte que garanta o acceso social á mobilidade, que garanta unhas cidades máis sostibles, máis verdes, que garanta unhas cidades máis habitables e con maior calidade de vida. En base ao anteriormente exposto, propónse que o Concello de Santiago de Compostela se adira á iniciativa promovida por outros concellos en orden a instar xuntamente entre todos os concellos, entre as administracións locais, a instar da Administración central unha maior implicación no financiamento do transporte urbano colectivo. Esta implicación require da adopción de diversas medidas entre as que estimamos urxente
iniciar a redacción e tramitación dunha lei de financiamento do transporte público que inclúa a participación de todos os niveis de goberno en coherencia cas recomendacións da Unión Europea. Moitas gracias, Jorge. Rubén. Sí, moi boa tarde, moitas grazas, señor alcalde. Nas leis de orzamentos do Estado regúlanse as axudas ao transporte colectivo, tanto polo número de habitantes e potenciais persoas usuarias. Un modelo estatal que desde o noso punto non se adapta ás vilas e cidades galegas nin o tipo de asentamento poboacional do noso país. Nese sentido, desde o BNG estaríamos máis a favor da existencia dunha norma específica que implique comunidades autónomas e que permita desenvolver o transporte metropolitano en Galiza, tendo en conta que unha lei de financiamento de transporte público que promove en diversas cidades do Estado, desde o noso punto de vista, non garante que atenda a especificidade do noso país. Moitas gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde, moi boa tarde. Bueno, o certo é unha realidade é que, se eu non lembro mal, España é o único país da Unión Europea que non conta cunha lei de financiamento do transporte público. Atendendo ao libro branco de financiamento do transporte urbano colectivo en España, publicado no 2012 pola Asociación de Empresas Xestoras dos Transportes Urbanos Colectivos, este libro branco expoñía que unha lei de financiamento do transporte público permitiría forrar ata uns 300 millóns de euros ao ano das arcas públicas grazas a unha ordenación máis racional dos recursos que se lle asignan. A cantidade se plantexa ao redor de un 6% do custo do sistema de transporte e precisamente ese aforro ven dunha mellor xestión dos investimentos e dos fluxos de fondos e, ademais, a decisión de que o diñeiro se reintegrase no propio sistema para ofertar un mellor servizo. Outro dos problemas que temos co actual sistema e ca falta desa lei de financiamento do transporte público é a imprevisibilidade. No actual sistema, os concellos descoñecen as cifras que o Estado vai reflectir ata que chega a finais de ano, cando os orzamentos municipais teñen que estar elaborados con bastante máis antelación. Do mesmo xeito, temos na Unión Europea vos exemplos sobre outros mecanismos de financiamento que poden axudar a conquerir máis recursos e cuxa implantación poderíamos estudiar para o noso país. Un caso é Franza, coñecido de todos, cuxo sistema da tasa directa da que se fan cargo empresas privadas con persoas a partir de 9 empregados e situadas en localidades de alo menos 10.000 habitantes permiten cubrir máis dunha terceira parte do financiamento total do sistema de transporte público francés. Ou, por exemplo, na Alemanha, que ten un imposto que chaman o céntimo verde que grava o consumo de produtos petrolíferos para poder financiar o transporte público e que responde obviamente á máxima europea de que contamina e quen ten que pagar. Polo tanto, nos entendemos que ademais existen no noso país algúns exemplos, algúns antecedentes, como por exemplo a lei catalana ao respecto, que de alguna maneira o que fai, entre outras cousas, é estruturar e delimitar moi ben as obrigas de cada administración. Polo tanto, nos entendemos que efectivamente isto é unha necesidade para o noso país e polo tanto o noso voto a esta proposta vai ser a favor. Moitas gracias, Paco. Agustín, a súa quenda. Boas tardes a todos. Traen vostedes unha proposta, unha nova proposta, máis ben, na nosa opinión, un manifesto cheo de obviedades, de simplificacións en certa medida, tamén de exixencias que obviamente poderíamos suscribir todos os que estamos neste salón de plenos. Pero, na nosa opinión, para exixir hai que cumprir. É fácil exixir, o que non é tan fácil é traballar e resolver. O grupo de goberno deste Concello volve a traer a este pleno iniciativas de carácter xeral que non se centran en aspectos que lle afecten exclusivamente ao noso Concello, sino que van na liña de adherirse a iniciativas alleas, aproveitando mesmo o traballo desenvolvido noutros ámbitos. Neste caso, trátase de sumarse á iniciativa promovida por determinados concellos para instar a Administración Central a redactar e tramitar unha lei de financiamento do transporte público. E que concellos son eses? Pois, inicialmente, os de Zaragoza, Valencia, Madrid, Barcelona, Sevilla, Cádiz e A Coruña. Todos eles, é curioso, na órbita de Podemos, e vellos coñecidos, é certo, neste salón de plenos, que ten tratario varios asuntos cociñados polos seus respectivos grupos de goberno e servidos aquí pola súa franquicia que non é outra que Compostela Aberta. En lugar de formular as súas demandas a través da Federación Española de Municipios e Provincias, que eu saiba, este Concello pertence a esa federación,
preferen ir por libre, xuntándose únicamente cos que teñen unha ideoloxía coincidente. Nada de pluralismo, nin de diversidade de visións, mellor a unidade do destino no universal, que eso é o que vostedes entenden por nova política. Neste caso, o menú que se nos ofrece resulta especialmente indixesto porque se nos trae a deshora, cando o goberno central continúa en funcións, e no lugar do prato que realmente se nos debería presentar, que non é outro que as solucións aos problemas do transporte dos veciños de Santiago de Compostela, que, por certo, está únicamente nas mans do goberno de Santiago de Compostela. Resulta chamativo que se reclame financiamento do Estado para o transporte público, cando o Concello ten pendente un conxunto de iniciativas para mellorar ese financiamento. En primeiro lugar, teñen pendente a licitación dun novo contrato que integre unha nova fórmula de compensación coa empresa operadora e que supoña un maior aforro por kilómetro e outras posibilidades, non teño dúbida, que haberá outras posibilidades interesantes de aforro. En segundo lugar, a licitación e o contrato significarían un aforro duns 100.000 euros anuais a maiores en gasóleo, porque, como é sabido, no contrato suscrito en 2006 non se tivo a previsión de incluir unha cláusula de pagamento conforme ao índice de prezos do Ministerio de Industria en lugar de ser a empresa que justificara ese prezo. E, por último, para lograr un transporte público máis sostible e máis eficiente, deberían traballar para conseguir incrementar o número de usuarios e para iso, por exemplo, terían que mellorar a frota de autobuses incorporando novas unidades máis confortables, mellorar a información e con iso a confiabilidade do sistema repoñendo os postes informativos avariados e implementando outras melloras informativas, igual que fixemos nós no goberno cos sistemas ligados ao teléfono móvil, e, por exemplo, onde está a gratuidade para o transporte dos xoves. En resumidas contas, vostedes practican aquilo de consellos vendo que para min non teño. Por lo tanto, o noso grupo non lles vai facer seguidismo nesa estrategia de distraer a atención do máis próximo, recorrendo a cuestión xenéricas que pouco ou nada van a influir directamente na veciñanza de Santiago de Compostela. A nosa postura vai ser a abstención neste e en casos semellantes, como o que nos presentan no seguinte punto. Unha abstención entendida, por certo, non como unha falta de criterio, de equidistancia ou de neutralidade, sino como unha declaración consciente de non practicar nun debate interesado, afastado da exclusiva realidade municipal e ansioso de poñer a mira nunha instancia superior, invadindo o seu ámbito competencial coa única intención de derivar as propias responsabilidades que son únicamente do Concello. O noso grupo, como xa adiante, non vai a entrar nese xogo que consideramos de enredo e inútil e ímosnos abster neste punto e tamén o adianto no seguinte. Moitas grazas. Moitas gracias a usted, señor Agustín Hernández, Jorge Duarte. A súa quenda. Desde este grupo municipal entendemos que é necesario que haxa unha contribución por parte do Estado á financiación do transporte público, porque neste país levamos moito tempo apostando únicamente polas infraestructuras viarias e é necesario facer un cambio como a nivel europeo se fai pola mobilidade apostando por mellorar a financiación do transporte público e non só cas infraestructuras que o único que fan é favorecer que sigan chegando os vehículos ao centro das cidades. Fala vostede da financiación, de seguir peleando coa financiación. Para ben ou para mal, por desgracia este Concello ten que pagar 5 sentencias dos anteriores gobernos do PP por facer mal os cálculos do PP e do PSOE desde dos últimos 10 anos por facer cálculos mal e os recursos da empresa non, son dos 10 últimos anos, polo tanto están afectados aos dous gobernos e esas sentencias por ter feito mal o cálculo do pago do gasoil as levamos pagados xa por 5 anos neste goberno e quedarán pendientes de chegar aos dos anos 2012, 13 e 14. Por lo tanto, querer ser máis listo que ninguén para buscar artimañas para non pagar e que logo paguen outros a través de vía xurídica, pois non me parece que sexa o mellor exemplo. Falaba vostede de cidades amigas.
Bueno, eu creo que se incorporaron a este documento, leu unha relación, pero poderíalle decir que cidades como Oviedo, Murcia e Albacete non son nada sospechosas. Nada sospechosas. Por lo tanto, esos son cidades que tamén o aprobaron e nalgúnha delas non hai goberno de ningún partido no que teña que ver ninguna das forzas que apoia este goberno municipal. Gracias, Jorge. ¿Algo que engadir, Rubén? Paco? ¿Algo que engadir? Agustín? Sí. Nós estamos de acordo en que a mobilidade non é unha cuestión de infraestructuras. Estamos de acordo en que na mobilidade deben de colaborar todas as administracións. O que non estamos de acordo en entrar nun xogo donde este Concello o único que pretende é centrar a visión dos problemas en ámbitos alleos ás súas competencias. Señor Duarte, leva vostede, que eu saiba, dende o mes de xuño de 2015, coa responsabilidade da mobilidade desta cidade. Sabe vostede os antecedentes. Obviamente, os gobernos que gobernaron esta cidade do bipartito, do BNG, do PSOE e tamén do Partido Popular poideron tomar decisións erradas, decisións correctas que logo despois en instancias diferentes foron cuestionadas nesas instancias. Obviamente vostede sabe iso dende o mes de xuño de 2015. Que é o que fixo? Nada, nada, nada de nada. Eu, aínda que ao Partido Popular lle pareza mal, si que quero facer unha acotación, señor Agustín Hernández, porque algo fixemos que pagar as súas sentencias no fondo con fondos públicos. E unha pasta. Cos cartes de todos, sí, claro, pero coas decisións erradas de outros, verdad? Claro, vostede mesmo recoñece, pero logo chegan aquí as sentencias con amplias cargas económicas e cos cartos de todo. Ese é o problema, que da súa ineptitude logo paga Juan Pueblo. Ese é o problema. E respecto... Non, señor Brunete, porque estou no meu turno de intervención e xa sei que vostede quere intervir, pero non. É dicir, estou ahora nos 5 minutos por alusións, porque aquí fixéronse varias alusións. Logo, empezamos a estar cansados tamén de certas alusións a gobernos lexítimos de cidades moi importantes do Estado español que representan a millóns de persoas, pero a identificación de marcas blancas non há lugar, sobre todo cando hai moitas cidades onde hai gobernos de outras forzas políticas, como pode ser o Partido Socialista, e onde hai declaracións tamén por unanimidade, porque aí sí que hai altura de mira institucional, asinadas por portavoces do Partido Popular en esas cidades, en moitas desas cidades. Claro, vostede non fai seguidismo, porque vostede só fai seguidismo ao Partido Popular cando está nas institucións. E unha última acotación polas risas e polas cuestións. Oviedo, que nestes momentos ten un alcalde do Partido Socialista, pero que históricamente tivo un alcalde do Partido Popular. Oviedo, que ciudad hermanada con Santiago dende o ano 93. Oviedo, que comparte con Santiago a historia do camiño primitivo. Xa sei que vostede lle fai gracia todo iso, non? Faille gracia, porque vostedes únicamente actúan en clave partidaria. Claro, pero bueno, é o seu problema, non? E logo fan seguidismo tamén dos anuncios da Xunta que non están orzamentados, non? Como pode ser a cuestión da gratuidade nos xoves, cando hai aquí un acordo plenario e cando se ten dito que cando houber orzamento para o cambio de modelo en febreiro. Pero vostedes queren que sigamos ao mesmo ritmo que o presidente da Xunta e que apliquemos criterios electorais para impulsar gratuidades, e se non, nos estigmatizan. Home, pois nós así non funcionamos. Que quere que lle diga? O único que lle pediría é un respeto institucional a outros concellos, onde non están gobernando forzas análogas a Compostela Aberta. Respeto institucional a outros concellos como Oviedo, onde históricamente gobernou sempre o Partido Popular, xusto incluso cando se hermanou con Santiago de Compostela. E un pouco de altura que vostede foi conselleiro e polo menos nivel institucional se lle debería presupoñer, salvo que agora se volva un mamporrero institucional, porque eu creo que non todo vale en época electoral. Que quere que lle diga? E, polo tanto, sí, imos a pedir moitos máis fondos. Imos a pedir máis fondos para o transporte público, porque o agravio comparativo con moitas cidades é evidente. Porque mentras Santiago de Compostela recibe 300.000 euros do fondo, cidades ao mellor como Coruña reciben 2 millóns de euros. E entonces, eso é así. E porque necesitamos esos fondos para que Juan Pueblo pague menos, a pesar das sentencias judiciais que herdamos de vostede. Pasamos a votación, señor secretario. Pasamos a votación. Bueno, votos a favor do presente asunto, por favor, votos a favor.
Gracias. 9 más 3, 12. Votos en contra, abstencións. Abstencións, 10. Gracias. Pasaríamos ao punto 6 da orde do día, que é adhesión ao Pacto Estatal pola Soberanía Alimentaria, Educación Ambiental e a Sostenibilidade do Territorio. Se fai lectura, señor Duarte. Bueno, sabendo que ao Goberno, que ao Grupo Popular non lle gustan as nosas declaracións institucionais, pero que eles as poden facer e non hai problema, vimos facer e ler unha declaración para adherirnos a un pacto estatal pola soberanía alimentaria, a educación ambiental e a sostenibilidade do territorio. E digo que é algo bastante máis importante, ainda que a ustedes lles ser risas ou non lles pareza importante, porque dende hai algúns anos a sociedade española está a cambiar a súa actitude de cara aos chans fértiles. A importancia deste patrimonio colectivo supera a súa utilización como factor productivo coyuntural sometido únicamente a reglas de mercado. As veigas dos ríos, os campos, os regadíos históricos, o medio rural das parroquias do noso concello, ten un valor estratégico para a nosa comunidade pola posibilidade de producir alimentos desde fai moitos anos. Os chans fértiles constitúen un dos factores máis claros do desenvolvemento sustentable. A sociedade actual non pode xerar desenvolvemento urbanizando chans fértiles que as xeracións seguintes non poderán utilizar para producir alimentos. No noso concello temos valiosas mostras deste patrimonio nas veigas do río Sar e Sarela, pero tamén temos un extenso territorio dedicado á gandeiría e á produción agrícola en todas as parroquias do noso concello. Polo tanto, pretendemos desde aquí facer un esforzo para protexer e valorizar todos estes espazos agrarios de forma que se evite a súa degradación, a ocupación e a transformación destes territorios agrarios a costa de procesos urbanizadores. Polo tanto, propoñemos que este Concello se adira ao Pacto Estatal pola Soberanía Alimentaria, a Educación Ambiental e a Sustentabilidade do Territorio e apoia tamén as iniciativas para promover unha lei estatal que protexa os chans de alto valor agrolóxico. Conscientes dos valores agrarios, históricos, dos paisaxísticos, culturais, educativos e ambientais, ademais do valor agrario e gandeiro dos nosos territorios, entendemos e comprometémonos a adoptar o seguinte decálogo de medidas que afectan ao territorio rural dedicado á produción agrogandeira. O primeiro punto sería a protección e a adaptación da normativa, de tal forma que podamos iniciar unha clasificación agroambiental dos terrenos rústicos e de protección dos solos frente a outros usos de cara a iniciar os procesos para recuperar os espazos degradados destes territorios. En segundo punto, falamos dunha dinamización da actividade agraria. É imprescindible que se adoten medidas que favorezan as canles curtas e outras vías complementarias, procurando que se incremente progresivamente a introdución das mellores prácticas para unha alimentación máis saludable. Consideramos necesario diversificar cultivos e formas de produción máis social e ecolóxicamente máis sustentable. Estas actuacións deberán incluir a innovación que faga viable e dignamente remunerada unha actividade agraria máis agroecolóxica co apoio técnico á agrupación de produtoras e produtores, así como para a comercialización conxunta, e no seu caso, con medidas fiscais que permitan exercer estas actividades en condicións de rentabilidade e legalidade. Ademais, fomentaránse cultivos de interés social e mercados de produtos locais, tanto de carácter temporal como estables. Propoñemos un recoñecemento do papel dos agricultores e agricultoras, os homes e mulleres que se dedican á agricultura e gandaría por conta propia e que viven dela. Estes colectivos
e os seus representantes serán obxecto de recoñecemento e protagonismo na vida social e productivo. Para iso, deben materializarse axudas dirixidas á profesionalización do sector, considerando o beneficio social que supoñen estes actores e a súa actividade para a comunidade en particular e a sociedade en xeral, tanto pola súa capacidade para a produción de alimentos e materias primas, como pola capacidade para a creación, conservación e regeneración de paisaxes, pola xeración de autoemprego e a creación de postos de traballo, e pola creación dun tecido productivo e de transformación dos produtos deste territorio in situ, especialmente de forma artesanal e fomentando o cooperativismo. Todos os colectivos que suscriben este pacto comprometémonos a realizar iniciativas para recuperar e transmitir o coñecemento do manexo do territorio e das prácticas agropecuarias. Falamos do compromiso dun impulso do financiamento para a recuperación do noso medio rural, o ciclo integral da auga, a mobilidade sustentable, a axuda na reconversión en agroecolóxicos dos cultivos, a formación de novas e novos agricultores e gandeiros, o plan de comercialización e calquera outra iniciativa de produción, transformación e promoción agropecuaria serán de vital consideración para o seu impulso e financiamento. As administracións asinantes actualizarán o catálogo de bens patrimoniais destes territorios cun plan de recuperación e dinamización. O uso preferente destes bens será o productivo agrario. No punto 6 apostaremos polo mantemento e preservación da estructura territorial. Os ríos, os camiños, os regatos son parte fundamental na articulación do noso territorio. A súa recuperación, a correcta sinalización, o mantemento e preservación, tanto para usos agrarios como para usos complementarios sustentables, serán obxecto de programas específicos que armonicen os seus respectivos valores de uso ambiental. Compromiso do medio rural e a educación. As diferentes administracións públicas colaborarán para lograr un completo programa de actividades formativas para cada curso escolar en relación co rural, que establezca programas de inserción laboral para garantir un adecuado relevo xeracional e que contribúa a necesaria sensibilización, coñecemento e valoración das actividades agropecuarias. En fin, en resumo, será unha implicación das administracións para incorporar os produtos do territorio máis cercano nos ciclos curtos de consumo, distribución e comercialización, adoptando medidas para fomentar a comercialización directa e, ademais, haberá que apostar pola difusión dos valores dos produtos de proximidade de cara á cidadanía xeral, campañas de información, concienciación, promoción e sensibilización. Dado que só se ama aquilo que se coñece, os asinantes acordan incluir nos seus discursos, campañas e asendas a defensa dos valores destes territorios. Esta é a proposta que tanta desconsideración lle ofrecía ao Partido Popular. Esta é a proposta que este Goberno Municipal trae para aprobación en pleno, entendendo que unha aposta polos valores agrarios do noso Concello é unha aposta por manter o noso territorio e por manter o noso país. Rubén Cela, algo que engadir? Goretti? Ben, por suposto que calquera cuestión que se trate en calquera lugar do mundo pode ser exportável, traível aquí. Por suposto que podemos aprender dela, de cuestións do modelo educativo finlandés, de calquera cuestión en calquera lugar, mas o certo é que o lóxico sería que estas cuestións que se tratasen estivesen incardinadas na realidade galega, polo menos dunha maneira, e na realidade do Concello. O concelleiro fai na súa defensa en relación ao Concello, mas o certo é que neste decálogo de intencións non aparecen especificadas cuestións relacionadas nin coa realidade galega nin coa realidade agraria do noso Concello. Mesmo aparece un termo, claro, o termo este nace na veiga no Mediterráneo, territorios agrarios históricos. A nosa realidade non ten nada que ver con eses territorios, nin a realidade da explotación, aquí non temos a presión do modelo urbanístico de ali, non temos a prohibición a persecución de mercados locais, é unha situación distinta e, ademais, para os agricultores, isto non se utiliza. Aquí utilizamos zonas de especial interese agrario
Esa é a denominación, a da Esteia, que todo o mundo coñece no mundo rural, que están ademais caracterizadas, sobre as que hai regulamentación, existencia, vamos, de axudas destinadas a eles. Entón, claro, é un pouco un contrasentido falar de soberanía alimentar, falar xustamente de cuestións que teñan que ver con desenvolvemento sustentável e con proximidade e non facer esa adaptación. A min pareceríame ben se isto fose este o decálogo de que partimos, xeral, e agora imos concretalo nesta nosa realidade, e concretémolo na nosa realidade, e falemos de que pasa. Pois claro, en Compostela hai unha importante produción hortícola, hai iniciativas importantísimas alrededor da Praza de Abastos, hai un mercado pequeno autoxestionado como entre Lusco e Fusco. O normal sería que se fixese unha proposta, polo menos, onde se dixese, pois, que se abra unha comisión aberta ao sector para que se deseñe unha dinámica propia, que se mire que Santiago debe ser un lugar de referencia neste nivel para como vila cabeceira, como cidade de vila cabeceira de comarca. Iso sería o lóxico. Mesmo, claro, fálase das acequias e dos problemas que dan, pero das congostras, cero mata cero. É que, claro, nin se nomean. Eu creo que trasladar iniciativas está ben, pero hai que trasladalas e logo darlle o enfoque. Eso podería ser a primeira parte e unha segunda de mirar e que acontece no noso caso. Eu creo que senón, ao final, é unha proposta que está ben. Claro, podíamos votar aquí todo o mundo a favor, e que quen non está a favor disto? Diríamos, mentira, estamos a favor por completo, pero a proposta é pouco crible se non trae un apartado sobre e que imos facer no noso caso. Eu creo que habería que recoñecer isto. Xa sei que pode parecer duro, e tal así explicado, é como lelo e tal, e dis, por suposto, estupendo, a favor. Hai unha cuestión xa, claro, o tema de agora dos comedores escolares e tal, os produtos de proximidade, pues, pero polo menos busquemos, fagamos algo que teña unha aplicación no noso territorio. Aquí non aparece, non aparece que xa digo, de territorios agrarios históricos, que se sai aí a xente que traballa no rural, que mira, quen coñece esa denominación. É que, nin sequera, entón, eu creo que está ben como declaración de principios, mas é fácil que pareza un brinde ao sol. Entón, faltalle unha parte de aplicación práctica que pasa, que facemos no noso concello en concreto, que queremos facer, como a temos que trasladar. Senón, desde esa perspectiva, pois pode parecer, xa digo, un pouco un decálogo, algo baleiro no fondo, non? Gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Home, é certo que nos países empobrecidos a agricultura urbana atende prioritariamente a necesidades alimentarias e de xeración de ingresos para poboacións pobres e excluídas, pero certo que nos países enriquecidos esta actividade atende sobre todo a necesidades de lecer, actividades en espazos públicos e colectivos que sí é certo que poden mellorar a saúde e a calidade de vida da población, pois xerando beneficios ambientais nas cidades, en todo o que fai referencia, incorporar espazos verdes ao deseño urbano, acortando a distancia que percorren os alimentos ou reducindo insumos industriais e contaminantes da agricultura. Tamén é certo que é moi diferente a situación da lógica do comercio internacional e das políticas de impulso a exportación, que é certo que obriga aos países en desenvolvemento a especializarse en produtos que teñen unha maior demanda externa e que levaron a estes países a diminuir moitas veces a produción local de alimentos de primeira necesidade e os medios de subsistencia agrícola e chegan moitas das veces a ser importadores netos, cando no pasado foron exportadores netos. Pero este é un problema específico de os países en vías de desenvolvemento. Claramente, cando un lee o decálogo, moitas das propostas que conteñen a moción que debatemos son de gran interese e podémolas compartir. A promoción do cooperativismo, a creación do emprego, a fixación da poboación nova no rural, a educación ambiental e alimentaria, a agricultura libre de transxénicos, etc., etc. Pero certo é que existe unha realidade que non se contempla e que está referida ao sector primario alimentario en Galicia. Nos precisamos ter unha agricultura e gandería competitiva nos mercados para exportación. Temos que ter en conta que en Galicia exportamos o 70% da nosa produción láctea, máis do 70% da nosa produción de carne, o 80% da nosa produción, por exemplo, de mexillóns. Algúnas adegas exportan máis do 80% da súa produción de albariño de Ribeiro. Non podemos esquecer que estamos inmersos na política agraria comunitaria, con todas as críticas que lle podamos facer. E non podemos esquecer tampouco que estamos enfrontados máis pronto ou máis tarde as consecuencias dun tratado da Unión Europea e América de libre comercio que nos vai obrigar a competir cas materias primas da alimentación deses países. Por lo tanto, que precisamos en Galicia é o desenvolvemento de industrias de transformación da materia prima para exportar produtos derivados de calidade que nos permitan competir coa vantaxe competitiva da calidade do noso produto.
Por lo tanto, a base do que nos necesitamos na nosa realidade non é un produto da soberanía alimentaria nin da seguridade alimentaria en moi boa medida xa coberta no noso país. Nos o que necesitamos son precisamente esas industrias de transformación para poder competir nun mercado de exportación. O noso voto neste caso vai ser de abstención. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Sí, moitas grazas. A verdade quedou por reproducir os argumentos que motivaron a nosa postura no anterior punto e reitero a nosa posición que non imos modificar a abstención, pero en todo caso gustaríame en primeiro lugar suscribir plenamente o 100% os argumentos reflectidos neste pleno fai un sintres pola compañeira Goretti e en segundo lugar decir que nós por suposto non estamos en contra do aproveitamento sustentable do noso territorio, non estamos en contra en absoluto de aproveitar e de poñer en valor os territorios agrarios históricos, pero temos claro, e creemos que o Goberno debería telo tamén, que os territorios agrarios históricos e o aproveitamento da agricultura sustentable non é en absoluto igual en Granada, no Levante, en Andalucía, incluso en Castela e León. Está ben, non sei se estiveron vostedes en Granada o 14 de novembro, obviamente nos consideramos que é bo sair e copiar, por suposto, pero, señor Duarte, se ten vostede tempo, sabe que a min gústame pasear e percorrer o noso concello, gustaríame que me ensinara as acequias que articulan o territorio de Santiago de Compostela. Frase textual do acordo que está recollido na súa proposta. Creo que con iso, pois, queda claro que vostedes únicamente pois limitaron a súa iniciativa en copiar algo sin facer un mínimo esforzo para axustar esa realidade ao noso territorio. Moitas gracias e máis nada. Gracias, señor Agustín Hernández. Señor Duarte, segunda quenda. Solo polo placer de ver coincidir o señor Agustín no seu impulso nacionalista de recoñecer que sería necesaria unha lei non estatal, sino únicamente unha lei nacional galega con un decreto, pois solo valeu a pena traer hasta aquí este punto, porque eu concordo con Goretti con que unha lei nacional galega en favor da defensa destos 10 puntos estaría perfecta. O que pasa que, por desgracia, a nivel estatal tamén hai que legislar e, por exemplo, hai que pedir lei de financiamiento público para o transporte e é necesario pedila porque as competencias non sempre están ben e tamén é necesario compartir necesidade de recoñecer que os valores do medio rural no noso país son similares ou os problemas da xente que vive da horta e da agricultura no noso país dos nosos territorios de horta, dos nosos territorios máis frágiles, teñen parte dos mesmos problemas que en outras partes do Estado español. E, polo tanto, este é un decálogo de principios que pode ser adaptado en todo o Estado e eu diría que en todo o mundo. Por qué? Porque realmente é poñer por diante os valores agrarios do territorio e a vida das persoas que viven dese territorio evitando a súa transformación e a súa urbanización. E ese é un criterio moi sinxelo e moi básico. O territorio consérvase cando se traballa e poderíamos ampliálo a nivel galego dicindo que o territorio non só agrario, tamén o forestal, consérvase cando se cuida. Por lo tanto, isto non é máis que un recoñecemento a un modo de vida rural e unha defensa do sector primario evitando a transformación e urbanización dos territorios máis fértiles, que soen ser os máis próximos ás cidades porque é onde a xente traballaba. Por lo tanto, supón un recoñecemento en favor da protección dos territorios máis débiles e máis sometidos á presión urbanística e aquí sabemos bastante porque o Sarela, as Brañas de Sar siguen sometidas á presión urbanística que hai que evitar a súa transformación e por eso, precisamente por eso, venose esta iniciativa aquí, porque forma parte dun proxecto de protección das Brañas de Sar como elemento natural a protexer e a cuidar, tal e como define a Estrategia Verde presentada neste Concello para a protección de Brañas de Sar e evitar a transformación destos espazos con valores agrarios en valores urbanizados, aínda que sea con criterios de novo xardín ou novo parque. Evitar a transformación dos territorios agrarios en territorios urbanizados.
Gracias, Jorge. Goretti. Sí, ben, por non repetirme únicamente unha cuestión. Eu insistín tamén nun tema que creo que é importante, soberanía alimentaria, desenvolvemento sustentável, como declaracións de principios xerais, valería, pois, claro, para aquí, para Granada, para Finlandia, para Suiza, para onde queiramos, pero o tema é se o queremos aplicar aquí a esta realidade. E neste caso non está aplicado. Insisto, todas as referencias que aparecen non teñen nada que ver co noso país, nin co noso concello. É que non ten ningún sentido non partir da base. Estamos no Concello de Santiago, onde hai unha importante produción local, hai xente que está facendo traballo. Axudemos a dinamizar iso. Miremos a fórmula. Eu penso que aí non aparece absolutamente, insisto, máis que se a partir disto cal é o compromiso. Isto é simplemente un compromiso tan xeral, e claro, de aí non se deduce absolutamente nada. O normal sería que, xa digo que ademais, se estes principios xerais viñesen acompañadas desa outra parte local de adaptación, pero claro, territorios agrarios históricos. Claro, isto, como se complementa isto cos CEIA, son o mesmo, non son o mesmo, como se definen uns ou outros, eu creo que tal e como está, así, non é de utilidade para a xente que se ten esta dedicación no Concello de Santiago, tal e como está aquí redixido. Gracias, Goretti. Paco, algo que engadir. Gracias, señor alcalde, porque me gustaría unha aclaración por parte do señor concelleiro de Medio Urbán, porque deu-me a impresión de que na súa segunda intervención podíase entender, e gustaríame que mo aclarara, que a adhesión a este pacto estatal podería sustentar o abandono do proxecto do Gran Parque para Santiago de Brañas de Sar e, polo tanto, o mantemento das hortas urbanas. O pregunto porque, se é así, se isto é así, esa intención do Goberno, entón o Grupo Municipal Socialista mudaría a súa posición, en lugar de abstención, votaríamos en contra. Señor Agustín Hernández. Agustín Hernández, algo que engadir. O problema é que non lle quedan quendas de intervención, Paco. Bastante falou na primeira intervención, 9 minutos, casi. Sí, brevemente, medio minuto, Duarte, por solicitude. A adhesión ao pacto non supón nada, porque adherirse, non, a ver, joder, adherirse a un non supón máis que adherirse a un decálogo de políticas a seguir por parte deste goberno municipal, e dentro desas políticas a seguir, podo decir algo a Goretti? Por exemplo, o mercado Lusco-Fusco está... Jorge, a ver, xa sei que vamos ben, pero eu sei que estamos en algo moi trascendente. Dito isto, non estendamos, hai unha pregunta directa, conteste e seguimos. A pregunta é directa. Falamos neste decálogo de promover leis que incidan na protección. Vale. Ahora mismo, en Brañas de Sar, hai un plan especial que tense que desenvolver. Hai unha estrategia verde que fala do criterio de Brañas de Sar. O plan especial que está en elaboración ou en redacción, vale, pois o que temos que intentar é que en Brañas de Sar se preserven os valores agrarios. Ahora mesmo hai hortas urbanas, houve unha actuación blanda de camiños que protexen os regatos, non aceques, pero hai regatos, os regatos, ríos que hai e brañas que hai no espazo. Por lo tanto, é unha aposta por los valores ambientais dos terreos. Pero non quere decir que vaya a caer por aprobar isto, sino que tenemos que legislar cumplindo estes criterios, intentando que non se produza unha transformación innecesaria de terreos con aproveitamento agrario en terreos urbanizados. Señor secretario. Pasen a votación. Bien, vamos a ver. Votos a favor da adhesión estatal, do pacto estatal pola soberanía alimentaria. Votos a favor. 9. Votos en contra. Abstencións. Gracias, 13. 13 no, sí, 13, sí. Pasaríamos ao punto 7, que é proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para o impulso do Centro de Interpretación de Villestro e a catalogación e promoción do patrimonio rupestre. Señor Agustín Hernández. Sí,
Moitas grazas, señor alcalde. Esta iniciativa o único que pretende é aproveitar os recursos do propio Concello e poñer en valor a nosa riqueza patrimonial, especialmente a riqueza patrimonial ligada ao noso legado rupestre. A existencia deste patrimonio, que constitúe sin dúbida un singular e valioso atractivo cultural e tamén turístico, non foi ata épocas relativamente recentes obxecto dunha mínima atención e continúa a ser, aínda hoxe, unha realidade descoñecida pola maior parte da veciñanza. A parte dos importantes traballos arqueolóxicos desenvolvidos nas primeiras décadas do século pasado, principalmente por Ramón Sobrino Lorenzo, que foi e segue ser referente dos estudos da arte rupestre galega, mestre de artistas e que mesmo, por certo, foi aparellador municipal no noso Concello, pódese afirmar que pouco ou nada se tiña feito pola súa protección efectiva ata a redacción do planeamento municipal. Na revisión do Pexón de 2008 figuran recollidos alrededor dunha dúcia de petroglifos, 13 en concreto na listaxe de elementos de interese cultural, a maior parte deles localizados na ladeira do noso Monte Pedroso. Durante a pasada legislatura municipal, o Concello de Santiago levou a cabo unha iniciativa pioneira para a promoción e divulgación dos gravados rupestres, apoiándose no importante labor desenvolvido polo colectivo cultural A Rula, que por aquel tempo iniciaba a súa andadura de descuberta e investigación e que en pouco tempo conseguiu multiplicar por 4, ata chegar ao medio cento, o número de petroglifos dos que se tiña constancia no termo municipal. A maior parte deles foron descubertos na parroquia de Villestro, nas inmediacións do Monte San Miguel e na paraxe denominada Devesa da Rula, nome que lembra o labor desta asociación. A capital de Galicia conta, pois, cun importante legado de épocas remotas que supón, ademais dunha gran riqueza artística, unha oportunidade, en opinión deste grupo, para reforzar o valor histórico e monumental do seu territorio que é preciso aproveitar. Con esas premisas, no ano 2014, a través do Obradoiro Municipal de Emprego Ecotur Santiago e co traballo de 23 alumnos e alumnas, durante 6 meses o Concello iniciou a rehabilitación do edificio da Bella Escola Unitaria de Villestro, instalando no seu interior unha completa exposición sobre os valores patrimoniais desa parroquia, en especial da riqueza arqueolóxica dos arredores e, en xeral, do noso termo municipal. Tamén se puxo en marcha unha páxina web para dar a coñecer eses valores que aínda segue a funcionar a data de hoxe. A conversión do antigo edificio escolar como centro de interpretación de Villestro rematouse en febreiro de 2015 e 2 meses despois abríase ao público a exposición Compostela Rupestre en colaboración co citado colectivo A Rula durante as tardes dos meses de abril e maio de luns a venres coa entrada de balde. Segundo os organizadores da mostra, era a primeira exposición desta temática que se realizaba en Santiago dende 1909. Tomando como referencia o local municipal habilitado en Villestro e co soporte da páxina web creada a través do Obradoiro de Emprego, a principios de 2015 tamén se comenzaron a ofrecer visitas guiadas a grupos interesados en coñecer sobre o terreo os petroglifos próximos. Pasados os meses, aquela primeira iniciativa, lonxe de ser impulsada e, por que non, millorada pola administración local, foi esmorecendo a pesar dos esforzos e da boa vontade dos integrantes do colectivo A Rula, que segue a dar mostras da súa constante dedicación para colaborar no descubrimento, protección, coñecemento, divulgación e posta en valor deste rico patrimonio. A realidade demostra que por parte do Concello apenas se ten feito nada para continuar e reforzar esta experiencia e dar a coñecer esta tarefa que consideramos de gran trascendencia. Abonda con achegarse ao Centro de Interpretación de Villestro para comprobar o seu progresivo abandono nos últimos meses. Ata hai poucas semanas a vegetación inzaba nos seus arredores, o contorno ofrece un aspecto descoidado, as pancartas que anunciaban a exposición do seu interior penduran, case ano e medio despois da súa inauguración, esgazadas na súa fachada, e o recinto permanece acotío pechado, sin que coste no seu exterior información do seu contido, e tampouco ningún horario nin posible forma de visita para os que hasta ali se acheguen. Recuperar e impulsar a actividade nese edificio, protexer e catalogar os petroglifos do Concello e articular unha estrategia de promoción cultural e turística alrededor desta riqueza monumental debería ser unha tarefa prioritaria para o noso Concello. Non só polo valor intrínseco destas pegadas milenarias, sino polo que pode supoñer de complemento para acrecentar o atractivo da cidade de cara á veciñanza e tamén ás persoas que nos visitan e axudar a ese gran obxectivo de incrementar a estadía media na nosa cidade que a duras penas logra superar a día
o día e medio de permanencia, 1,7 días, segundo os últimos datos disponibles. A proximidade do Centro de Interpretación de Villesto e da boa parte destes gravados pétreos ao camiño de Fisterra, así como a súa relación con outros referentes históricos e paisaxísticos, como os gravados de Conxo, o Castelo da Rocha Forte ou os petroglifos do Pedroso, son alicientes engadidos para potenciar o seu interese e animar a súa visita. Por outra parte, compre destacar a importancia de catalogar e dar a coñecer os gravados rupestres para evitar o seu deterioro ou destrucción, como se ten posto de manifesto recentemente por mor do incendio registrado no Monte de San Miguel, en Villestro, un perigo advertido polo colectivo Arrula e que ten motivado recentemente unha primeira e creemos que insuficiente reacción do Concello sobre este tema. Tivo que acontecer unha desgraza para que o Goberno municipal mostrara algún interese e para que a Xunta de Galeza, tendo coñecemento do feito, anunciar ao inicio da catalogación deste grupo de gravados afectados polo lume la parroquia de Villestro. Unha iniciativa que compre valorar, pero que se debería estender a todo o territorio municipal para fixar, limpar, protexer e poñer en valor este singular e importantísimo patrimonio que a todos e a todas nos debe comprometer. Tendo en conta todo isto, o Grupo Municipal presenta para o seu debate e consideración no Pleno Municipal o acordo que non vou ler por razóns de eficiencia, pero que está recollido na nosa iniciativa. Confiamos en que esta iniciativa conte co apoio unánime de todos os grupos para permitir que Santiago sexa unha das primeiras, senón a primeira cidade de Galicia en protexer, en poñer en valor de forma efectiva e útil este patrimonio único, mostrando un camiño para o resto das cidades e dos concellos do noso país. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Señor Rubén Cela, súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. O catálogo de bens culturais do Plan Xeral de Santiago de Compostela recolle 13 gravados ao aire libre en diversas zonas do municipio. Están catalogados co nivel 1 de protección, é dicir, de ben de interese cultural, os petroglifos do Castiño de Conxo, de Monte Vilastrexe, de Barrosa, en Roxos, de Rexio, na Portela, do Monte Pedroso, de Correxíns, de Codesedas, de Trasigrexa, da Pedra que Fala, de Prisanseira, na Silvouta, de Montaberto en Roxos, do Campo en Figueiras e de Chans de Figueiras. Este catálogo recolle tamén, aínda que se corresponde con outra época, do xacemento do Castelo da Rocha, do que aproveitamos tamén para demandarlle ao grupo de goberno que vele polo seu mantemento, xa que presenta un descoidado estado debido ao crecemento da vegetación, tanto na zona excavada como na súa contorna, o que dificulta a visión global desta actuación arqueolóxica. Esta despreocupación delata un escaso interese polo cuidado do patrimonio e polo resultado da percepción das persoas que se achegan a coñecer este legado histórico. Ademais disto, compre ter en conta que os cambios introducidos na Lei de Patrimonio, no apartado do Catálogo de Patrimonio Cultural de Galiza, desaparece o Inventario Xeral do Patrimonio Cultural de Galiza. Así, todos os bens que figuran no Inventario Xeral do Patrimonio Cultural de Galiza, agás os que teñan consideración de bens de interese cultural, incorporaránse ao catálogo e pasarán a ter consideración de bens catalogados, quedando sometidos ao mesmo réxime xurídico de protección aplicable a estes. Os concellos deben informar no prazo de 5 anos da relación de bens incluídos nos catálogos municipais e que deben integrar o catálogo do Patrimonio Cultural de Galiza, indicando os elementos precisos para a súa identificación, a contorna de protección establecida e as fichas que consten no planeamento. Ademais, este catálogo estará permanentemente aberto a novas incorporacións de bens. Por eses motivos, estamos de acordo coa proposta presentada, porque é obriga do Concello de Santiago enviar toda esa documentación para preservar e dar a coñecer todo ese patrimonio. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Nos valoramos nesta moción de forma moi importante a necesidade de pôr en valor todo o legado rupestre que se sitúa no noso municipio, estendido por unha banda importante das nosas parroquias no rural, e que, ademais da importancia intrínseca de coñecer e de conservar o noso pasado, supón un potencial extraordinario como factor de interese turístico-cultural que podería permitir efectivamente ofertar un atractivo máis para estender a estadía media dos turistas que pernotan en Santiago e que facilitaría aproveitar todo o fluxo de peregrinos que se reciben polos distintos camiños de Santiago, visitando as diferentes parroquias, o que pode ser unha experiencia de referencia de arte rupestre con especial proxección cara o que algúns autores chaman o mundo celta.
Hai que decir que a moción que presentan vostedes, o noso xuizo, que estamos de acordo e imos votar a favor, xa o adianto, pero nos entendemos de alguna maneira que se queda curta. Entendemos que se queda curta e, ademais, así o expresou o propio voceiro do Partido Popular ao final da súa primeira intervención. Nos entendemos dende o Partido Socialista que o que temos que facer en Santiago é apostar por un parque tecnolóxico rupestre, ou por un parque arqueolóxico rupestre. Parque arqueolóxico partindo de que o plan xeral efectivamente ten un catálogo moi completo e un tomo todo el dedicado ne que se identifican 136 espazos arqueolóxicos que recollen mámoas e petroglifos, entre outros. Por lo tanto, nos entendemos que o que é necesario é un acordo entre administracións, Concello de Santiago, Diputación, Xunta e Estado, acadar financiamento da Unión Europea, contar cos recursos que temos da propia Universidade de Santiago do Centro Superior de Investigacións Científicas e, polo tanto, abordar todo un proceso, pois, claramente, de excavación arqueolóxica sistemática e planificada para aflorar e poñer en valor os diferentes castros que estemos dispersos pola xeografía do noso municipio para crear, en definitiva, un roteiro arqueolóxico de referencia para todo o noroeste. O Partido Socialista comprométese a presentar no próximo pleno unha moción nese sentido que esperemos que, obviamente, sexa apoiada por todos os grupos políticos presentes e que nos entendemos que claramente vai máis alá da propia moción que presenta neste momento o Partido Popular e que nos imos votar a favor desta moción. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Marta. Nese, non tes, ese non... E ese non se pode chegar máis? Non sei se se me escoita. Pois non queda grabado, entonces non pasa nada por perder un segundo. Sí, se escoita. Ben, en relación á proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para o impulso do Centro de Interpretación de Villestro para a catalogación e promoción do patrimonio rupestre, adiantamos que a posición tamén do Grupo de Goberno Compostela Aberta vai ser votar a favor, pero imos facer unha serie de indicacións respecto ao que levamos feito durante este ano. Efectivamente, co traballo realizado no Obradoiro de Emprego Ecotur Santiago e coa colaboración de diferentes asociacións da contorna, asociacións veciñais, clubes deportivos, pero de maneira moi especial coa asociación Arrula, puxéronse as bases para unha definitiva posta en valor do patrimonio arqueolóxico e cultural do Val de Roxes. Neste momento estáse en proceso de adopción de 4 medidas imprescindibles para a posta en valor do patrimonio e apertura do Centro de Interpretación de Villestro. A primeira delas, precisamente realizada neste mes de agosto, foi a de inventariar e catalogar todos os petroglifos do noso ámbito municipal por parte da área de patrimonio como paso previo para solicitar á Xunta de Galicia a súa inclusión no inventario de bens culturais, no BIC. A segunda medida é a elaboración dun proxecto museolóxico e equipamento do Centro de Intervención CIVI. A terceira medida é a realización da obra de recreación dun hábitat da idade de bronce na parcela do CIVI. E, por último, a cuarta medida ten que ver coa dotación de persoal a través dun programa específico para a arqueoloxía. Estamos precisamente tamén traballando en esa necesidade tan importante como é a dotación de persoal. Por todas estas medidas, estas 4, a primeira delas xa realizada, comprometémonos e votamos a favor da proposición. Grazas. Gracias, Marta. Agustín, algo que engadir? Toca agradecer o apoio unánime da corporación e nada máis. Moitas gracias, Agustín. Algo que engadir, Rubén, Paco? Unanimidade, señor secretario. Pasaríamos ao punto 8 do orde do día, con a proposición do Partido Popular para a posta en servicio de melloras na depuración de augas residuais urbanas verquidas ao río Sar. Quen fai defensa? Teresa? Sí. Bueno, si esta ciudad tiene problemas pendientes, sin duda ninguna, la recogida y el tratamiento de las aguas residuales es uno de ellos. No es un tema nuevo, ni mucho menos, pero es un tema grave y urgente.
Desde que el saneamiento de Santiago fue declarado de interés general ha pasado mucho tiempo, demasiado tiempo. Y en la actualidad estamos ya en una situación límite, especialmente en la capacidad de depurar las aguas residuales que generamos. Muchos son, o somos, me incluyo, los actores que han intervenido para llegar a esta situación y esta proposición, por lo menos en mi intención, no trata de buscar culpables, que es una tarea ardua y además que no aporta nada, sino lo que trata es de que de aquí en adelante demos los pasos urgentes ya para salir de esta situación límite. Y sobre todo trata de que funcionen correctamente las infraestructuras de las que ya disponemos. En el sistema de recogida y tratamiento de aguas residuales urbanas tenemos diferentes elementos, diferentes situaciones que yo creo que hay que contemplar. En primer lugar, tenemos la red de colectores municipales. En su mayoría es una red unitaria de gran antigüedad en la que hay roturas y falta de capacidad en tiempo de lluvia. Solo se han hecho últimamente las renovaciones realizadas cuando se ha urbanizado o reurbanizado calles, pero se han hecho pocas mejoras. Tenemos dos problemas concretos, que es la falta de capacidad del casco histórico y en el ámbito periurbano, colectores dañados en los que se producen muchas infiltraciones que generan alivios frecuentes tanto en los bombeos y que conducen demasiadas aguas pluviales a la depuradora. Bombeos que están siendo objeto de sanción. La renovación de estos colectores es competencia municipal, según lo previsto en la Ley de Bases de Régimen Local. Esta red municipal, que debe ser mantenida por la empresa concesionaria, está sujeta a un contrato de concesión antiguo y bastante opaco, que realmente no permite saber cuál es el balance real de ingresos y gastos, si las tarifas son adecuadas y si se cumple el principio de que quien contamina paga. Por otro lado, tenemos los colectores interceptores, tanto del SAR como del SARELA, ejecutados o pendientes de ejecución por la Confederación Hidrográfica Miño-Sil. En relación a los colectores del SAR, estos fueron rematados y entregados al Ayuntamiento. A esta entrega nos consta que el Concello había un proceso de entrega, no acudió a la segunda comisión de seguimiento. Tenemos también información de que se envió por parte del Concello un informe de reparos y que este ha sido contestado. Por último, tenemos información de que finalmente hay un acta de recepción firmada, sin perjuicio de la mejor información que disponga el Gobierno municipal, como no puede ser de otra manera, y sabiendo que el sistema ya está funcionando, desconocemos si de estos colectores se ha hecho una encomienda oficial a la empresa concesionaria. Esto nos preocupa porque los tramos afectados en ellos, en tiempo seco, este verano, se han producido episodios de vertidos, algunos con importante mortandad de peces. El tema de la formalización de la encomienda no es menor, ya que en tanto no exista la encomienda, las responsabilidades pueden quedar diluidas. Además, nos parece totalmente desafortunado realizar tanto la asunción de la instalación como la encomienda a la concesionaria por el sistema de hechos consumados, sin la adecuada formalización. Ya sé que en esta casa esto pasa alguna vez, pero no nos parece lo adecuado. En relación a los colectores del SARELA, la Confederación Hidrográfica Miño-Sil redactó el proyecto y lo sometió a información pública. En el Concello, cuando nosotros gobernábamos, hicimos varias alegaciones, de las que las dos más importantes eran la situación de dos tanques de tormenta, uno que afectaba al Parque de Galeras y otro al Campus Sur. La consideración de estas alegaciones era de tal envergadura que considerarlas significaría hacer una modificación del proyecto y una nueva información pública con el consiguiente retraso, pero nos parecía importante, por lo menos a los técnicos de este ayuntamiento les pareció importante y así lo hicimos. Una vez que se produce el cambio de gobierno y antes de contestar las alegaciones, como es natural, la Confederación solicita una reunión para conocer el criterio del nuevo gobierno y en una primera reunión el Concello se compromete a estudiar el tema con los afectados y a partir de ese momento, cada vez que la Confederación reclama una respuesta, desde la concejalía del señor Duarte le contestan que sí, que van a contestar en el plazo de una semana, contestación que nunca llega. Los plazos aquí ya sabemos que tampoco se respetan demasiado. Finalmente, en diciembre de 2015 se plantea que la solución, o le dicen que la solución es que el tanque del Campus Sur sí que hay que desplazarlo en planta y que el tanque de Galeras habría que desplazarlo en alzado, pero en la ubicación inicial. Esto supone una mejora de la situación para la Confederación y yo me parece también estupendo, pero lo que solicita en diciembre de 2015 la Confederación es que se le diga por escrito para poder actuar y no tienen respuesta desde entonces, con lo cual hemos perdido prácticamente un año.
Por último, como tercera pata de esta estructura, tenemos el sistema de depuración. Y aquí es donde tenemos dos frentes abiertos, la EDAR existente y la nueva EDAR. La nueva EDAR es sin duda la actuación más importante, o por lo menos a mi criterio, que tiene Santiago pendiente. Muy probablemente será el último periodo operativo de fondos en el que se contemple la financiación de infraestructuras de saneamiento. Con un presupuesto estimado, más o menos, de 74 millones de euros más IVA, incluyendo las expropiaciones y los contratos de servicio, será muy difícil que se acometa esta actuación sin el apoyo de los fondos FEDER. Por eso, y porque la antigua EDAR está en una situación muy precaria, es urgente que desbloqueemos la situación en la que se encuentra el proyecto. Sin duda, estará afectado por la paralización en que se encuentra la Administración central, pero es vital que el Ayuntamiento mantenga su interés constante para que esta actuación esté en las agendas de la ministra, de la Directora General del Agua y Directora General de Aquaes. Este tipo de actuaciones requieren trámites prolongados, tanto para la contratación como para la ejecución, y debería estar finalizado y pagado en el año 22. Para que esté finalizado y pagado en el año 22 requiere inicio ya. El primer trámite debe ser la negociación de un convenio y de ello se debería estar hablando con la ministra de Medio Ambiente, pues a ser posible todas las semanas. Y si el Magrama no envía un convenio, pues proponer uno por lo menos para iniciar los temas. Pero claro, si nos confundimos de ministra va a ser difícil avanzar. Para la firma de este convenio, todas las administraciones tenían reserva de crédito en los presupuestos. El Concello también, gracias a una enmienda aceptada por el Gobierno de Compostela Abierta a propuesta del Grupo Popular. En relación a la edad de Silvouta, este año se remató Sanduro, la actuación... logo vas a ter a túa quenda. Perdón, sí, Teresa. En relación a la edad de Silvouta, que es el último tema, en este año se remató la actuación de mejora de la edad de Silvouta. Esta no es una actuación menor ni de poca importancia. La actual depuradora tiene un caudal de diseño de 51.600 metros cúbicos día, 2.150 metros cúbicos hora. Con este caudal, el caudal que está llegando en tiempo seco, es decir, el caudal de aguas residuales que llega en tiempo seco, supera este caudal, son 2.250. Es decir, si no funciona la ampliación, verteríamos todos los días. La ampliación permite tratar 1.000 metros cúbicos hora más, lo que supone ampliar la capacidad un 50% de la planta actual, para garantizar al menos el caudal en tiempo seco y con el incremento de capacidad y la posibilidad de gestionar el agua en los tanques de tormenta, reducir a situaciones puntuales los vertidos en tiempo de lluvia. Esta instalación, que tiene un importe superior a 3 millones de euros, funcionó en un periodo de prueba entre los meses de febrero y abril, obteniéndose resultados muy satisfactorios. En el momento de la entrega, la actuación de al Concello, este Concello, que no correctamente, en base a un informe de Viacua, no quiso recepcionar la obra. Desde el inicio, Viacua se resiste a gestionar esta actuación. Yo entiendo que lo que quiere es negociar un nuevo contrato, pero lo importante es que esta actuación funcione. De lo manifestado en el informe, la mayor parte son consideraciones de proceso y de caudales que nada tienen que ver con la explotación y que además en algunos casos son erróneas. Y finalmente incorpora algunas pequeñas obras de carácter menor que en ningún caso hubieran impedido mantener en uso la instalación, ampliando el periodo incluso negociar con Aquaes, ampliar el periodo de pruebas hasta que se pudiera recibir la instalación. El caso es que finalmente en junio se consiguió un acuerdo con Aquaes en que si acometía estas actuaciones, el Concello automáticamente se comprometía a recibir la instalación y a ponerla en marcha. Afortunadamente, para este caso, hemos tenido un verano seco en el que pues no ha habido excesivas puntas de caudal. En cualquier caso, a día de hoy, Aquaes ya ha realizado estas actuaciones, como el señor Sanduro ha informado en rueda de prensa, y además ha empezado a llover. Por lo tanto, urge recepcionar la obra y encomendarle la gestión a la empresa concesionaria. Trámites estos que el Concello debe abordar sin demora y sin disculpas, ya que tiene un impacto importantísimo sobre la calidad de las aguas del río Sab. Por todo esto, sometemos al Pleno el acuerdo que proponemos, que, como hemos dicho, es recibir las obras pendientes y ponerlas en marcha, y además avanzar en la gestión de la depuradora del Souto. Señor Cela, súa quenda. Sí, grazas, señor alcalde. Eu voume centrar exclusivamente no segundo
punto da proposición do Partido Popular no que se refire a nova EDAR para Santiago. Eu, co conxunto da proposta, o noso grupo, desde logo, co que é o fondo da proposta, por suposto que estamos de acordo. Outra cousa é sobre o momento e o formato da mesma. Entón, sobre o fondo, certamente, para nós é unha preocupación de sempre o estado das augas tanto do Sar como do Sarela. Segundo datos oficiais, en concreto no BOE do 27 de xuño de 2014, trasládase que a capacidade de tratamento da EDAR da silvouta supera nun 69% a carga de deseño. Iso, como saben, o que ocasiona que unha parte significativa do caudal entrante se alivie sen depurar completamente, e tendo en conta que unha grande parte do caudal do río Sar, perto do 50%, é proporcionado pola propia EDAR, incúmprense todas as normativas ambientais en vigor. E esta situación volvese moito máis alarmante cando chega un verán, especialmente como o actual, onde o río diminúe o seu caudal natural dun xeito significativo. Publicacións sobre análisis fisiosquímicas das augas do Sar e do Sarela, o que aprecian é un elevado contido de nitritos, alta conductividade e reducción do oxígeno en disolución. Ademais, o que fan é advertir que, tras recibir o vertido principal da cidade de Santiago de Compostela, as condicións das augas sofren un drástico empeoramento, engadir concentracións moi altas de amonio, de fosfatos e sulfatos, o que provoca a desaparición de determinadas especies animais no propio río Sar. O que nos parece máis curioso, como dicía, é o momento e o formato, porque eu creo que sí que paga a pena, ainda que se son uns minutos, facer un pouco de memoria. Foi no ano 95, é dicir, hai máis xa de 20 anos, cando se asinaba entre as diferentes institucións un convenio para a execución dunha EDAR nova para Santiago de Compostela. Daquela, a ministra Tocino anunciaba a súa inmediata execución. No ano 2001, no plan hidrolóxico, aparece a EDAR de Santiago como obra de interese xeral, pero non foi até o ano 2003 cando nos orzamentos do Estado se incluíron unha partida para redactar o proxecto. Prevíase a súa execución nos 3 anos seguintes. Como ben saben todos e todas, non só non se redactou o proxecto, senón que no ano 2004 aprazaba de nova construción, fixándose a finalización da mesma para o ano 2010. En 2008, Elena Espinosa visitaba Compostela e comprometíase públicamente a proceder de inmediato á contratación do proxecto e da obra. De feito, os orzamentos xerais do Estado reservaban nese ano unha partida de 9 millóns de euros para esa obra, máis daquela, o alcalde desa altura, o señor Gerardo Conde Roa, puxo todo tipo de trabas a aquel proxecto. No ano 2011, desde o Goberno Municipal de Santiago, paralizábase o traballo feito e partíase de cero cunha nova proposta e a redacción dun novo estudo de impacto ambiental. E, como saben, no ano 2015, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza emitía unha sentenza anulando o estudo de impacto ambiental da silvouta no relativo ao todo o que tiña que ver co momento de terras. Por lo tanto, nos entendemos que esta iniciativa, no fondo, que é axilizar o máximo posible as actuacións de saneamento dos nosos ríos e, por lo tanto, que Santiago poida ter o antes posible esa estación depuradora que tanta falta lle fai no corto e no medio prazo e, por lo tanto, cumprir as normativas europeas ao respecto, no fondo estamos totalmente de acordo. En calquera caso, creemos que máis alá de que, como decía a compañeira, non fora o motivo buscar culpables, o que sí que entendemos que, desde logo, o anterior goberno tamén foi corresponsable, tanto no Concello, na Xunta como no Estado, da situación na que nos atopamos actualmente. Nos, desde o noso grupo, sempre dixemos que non nos opuñamos a buscar unha alternativa á ubicación que estaba plantexada na silvouta, sempre cando se cumpriran con dúas condicións. A primeira, que o novo emprazamento garantizase un emplazamento mellor en termos tanto medioambientais como en termos de mellora para a veciñanza, ou polo menos que en termos sociais non fose peor a nova ubicación, e en segundo lugar que calquera nova ubicación non supusese unha ralentización de todo o proxecto e que se puderan pôr
como se puxeron en perigo os fondos europeos que, como saben, son os que en teoría cofinanciarían unha parte moi importante dun investimento que non é precisamente menor para unha cidade como a nos. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Pois partindo de que o propio Comisario Europeo do Medio Ambiente ten manifestado respecto da depuración que as augas residuais urbanas non depuradas constitúen un perigo para a saúde pública e a fonte máis significativa de contaminación de augas costeiras interiores, pois, de acordo con iso, o 2 de febreiro de 2009 se asinou en Madrid o protocolo xeral entre o Ministerio de Medio e Medio Rural e Mariño e a Xunta de Galicia para a execución do Plan Nacional de Calidade das Augas, Saneamento e Depuración 2007-2015, que recollía a actuación da construción da nova edar de Santiago de Compostela como obra de interese xeral. O 26 de abril de 2010 se aprobou pola Secretaría de Estado de Medio Rural e Auga o informe de viabilidade do proxecto de Ar de Santiago a situar na Silvouta, así como a mellora dos colectores xerais. O ano 2011, coa chegada do Partido Popular ao Goberno Municipal, se dá lugar á paralización do proxecto da depuradora na Silvouta. O 8 de maio de 2013 asínase un convenio entre Augas de Galiza, a Sociedade Estatal Augas das Concas do Norte e o Concello de Santiago para execución e explotación das obras da nova edar de Santiago. Neste convenio establecese que a localización da depuradora será na Silvouta ou no Souto. Tamén se dispón que a Administración Estatal e a Xunta de Galicia terán un máximo de achegas no financiamento da edar. A cantidade menor de 41.844.000 euros ou 80% do custo total para o Estado e de 8.966.000 euros ou o 15% do custo total para a Xunta, quedando como obrigación do Concello o resto do importe do investimento sen fixar ningún límite máximo, así como a posta a disposición gratuita dos terreos necesarios para a execución das obras. Fixábanse igualmente as anualidades previstas de investimento dende o ano 2013 ou 2016, coas anualidades se fixábase o custo total en 59.777.000 euros. Os custos para pagar polo Estado contarían con o financiamento dos fondos FEDER do programa 2007-2013 e, de ser necesario, acudiríase aos fondos do programa 2014-2020. O 4 de marzo dese mesmo ano, apróbase o estudo de alternativas de dar na Silvouta ou en no Souto, optando por unha depuradora de lodos, non de membranas, tecnoloxía máis avanzada que a de lodos, situada en no Souto. Iso a pesar de que esta localización supoñía, segundo o mesmo estudio, un 23,1% de maior investimento e un 28,3% de maior custo na explotación anual. O 7 de agosto de 2014, sendo alcalde don Agustín Hernández, asínase un convenio para a actuación sobre a edar situada na Silvouta cun orzamento de 4.700.000 euros, coas mesmas condicións de financiamento que o convenio para a nova edar, un límite do 80% para o Estado, do 10% neste caso para a Xunta, e sen ningún límite de achega do Concello. Dende entón, estamos á espera, primeiro da recepción e posta de servizo das obras de mellora de edar existente actualmente. Se perderon os fondos FEDER do período 2007-2013, esta se espera, obviamente, da perda dos fondos FEDER do seguinte programa 2014-2020, porque nada se fixo en relación á construción da nova edar. Incumprironse os anos 2014, 2015 e 2016 as achegas nos orzamentos da Xunta de Galicia e do Estado, particularmente para o 2016, a Xunta orzamentou por este concepto de Edar de Santiago 0 euros. E o Estado 2 millóns de euros dos que nada sabemos, non digo xa da execución, obviamente inexistente a día de hoxe, senón mesmo do proxecto. Chegados ata aquí, debemos lembrar que o Partido Popular predixo que o atraso no inicio da construción da nova edar debido ao cambio de localización sería de 3 meses. Está nos medios de comunicación, nas hemerotecas. En realidade levamos 5 anos esperando. A pesar das diferentes solicitudes de información do PSD e PSOE, tanto en sede do Parlamento de Galicia como do Congreso dos Deputados, nada se coñece do devantito proxecto. Por que o Estado non o mostra públicamente? Como é posible que as distintas partes asinantes do convenio non teñan acceso ao proxecto? Como poden non ter coñecemento do mesmo a Xunta de Galicia ou o Concello de Santiago? Quizá esa explicación este no estudo que presentou o Estado, no que indicaba que se removerían 489.000 metros cúbicos de terra, en realidade vanse mover 936.000 metros cúbicos, como indica, entre outras, a Plataforma por la Recuperación do SAR. Claro que se non é así, por que non o desmentiron dende a Xunta ou dende o Estado?
O lo mellor, a explicación é que o estudo de impacto ambiental non tivo en conta a afectación de bens de interese patrimonial como o xacemento de Castro de Miras ou o petroglifo de Monte Aberto. O que non se tivo en conta a distancia mínima de 2.000 metros a núcleos habitados no estudo de impacto paisaxístico, como exixe a Xenda 21 local do Concello de Santiago, xa que os lugares de Quistillán e de Pardiñas do Concello de Ames están a menos de 500 metros de Edar do Souto. E hoxe, o Partido Popular traenos ao pleno esta moción na que se preguntan que pasou ca Edar de Santiago. Pois estando, obviamente, de acordo no fondo das peticións, permítanme que faga a resposta que pasou ca Edar de Santiago, parafraseando torpemente ao poeta español Gustavo Adolfo Bécquer. Que pasou co Edar? Preguntas cravando os teus ollos nas miñas pupilas. Que pasou co Edar? E ti mo preguntas. O que pasou co Edar fucheste o Partido Popular. Señor Sanduro, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, quero agradecer a Rubén Cela e a Paco Reyes que fixeron parte da miña intervención facendo a contextualización do que é o proceso da mítica Edar de Compostela, que sigue sin saberse onde está. Logo tamén acho que hai un pequeno problema de coordenación interna no Grupo Municipal do Partido Popular entre a relatora desta ponencia, doña Teresa Gutiérrez López, e o seu voceiro, que nunhas declaracións que fixo a semana pasada a prensa non ten nada que ver con co que dixo agora mesmo Teresa Gutiérrez, e logo Teresa Gutiérrez consigo mesma, porque non se coordenou a proposición que presentou diante deste pleno con todo o que dixo na súa intervención. Así que voume ceñir a respostar, xa que a primeira parte da intervención fixerona perfectamente os meus compañeiros de Corporación Municipal. Voulle informar por partes. En primeiro lugar, sobre os colectores do SAR. Como ben sabe, estou seguro que sabe, porque tanto vostede como o seu voceiro municipal estuveron vinculados ao ámbito de traballo público relacionado con estas infraestructuras, todas as conexións dos colectores da Rede Municipal de Saneamento ao novo colector interceptor do SAR, realizado pola Confederación Hidrográfica Miño-Sil, fóronse enganchando progresivamente co avance das obras. Comenzaron o 28 de maio do 2015 e remataron o enganche o 28 de outubro de 2015. Polo tanto, está en pleno funcionamento. Dende o punto de vista da Lei de Contratos do Sector Público, esas obras están oficialmente recibidas a través das súas correspondentes actas. A última recibiuse o 17 de 11 de 2015 e atendendo o convenio asinado ao efecto. Esta entrega das instalacións para a súa xestión, explotación, mantemento e conservación foi realizada e está sendo atendida por Viacua mentre se fai a tramitación definitiva da súa xestión. Ben, hubo declaracións a semana pasada dicindo que non se estaban usando esas infraestructuras. É evidente que se están usando e o voceiro do Partido Popular debería sabelo, que parece un profesional do campo. Sobre a ampliación de Edar da Silvouta, como ben saben, en agosto de 2013 iniciouse o proceso de contratación dos servicios por un importe de 3.149.252 euros e 10 meses de execución. Foise facendo, rematadas as obras, realizamos probas de funcionamento por parte tanto da empresa constructora como ca supervisión do persoal de Viacua. E puxeronse de manifesto deficiencias que xeraban disfuncións nesa explotación da fase 3, como así consta nun informe que está a súa disposición realizado por Viacua en maio de 2016. Dimos conta desas deficiencias á empresa responsable da obra e eran as seguintes. A auga tratada xeraba espumas en un nivel que non era admisible. A comporta da entrada estaba totalmente desviada da vertical para pechala nin manualmente por ter risco de ruptura do mastro. A bomba do cloruro férrico fundiuse 2 veces por operar por veces en vacío. Atorámanse as bombas de regulación interna do actiflo. É dicir, como é responsabilidade deste goberno, non podemos admitir, nin aceptar, nin recepcionar obras que non están en perfecto funcionamento. Lamentablemente, un día antes de que o voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular fixera esa lamentable intervención en roda de prensa, recibimos un correo remitido por Isabel Pérez Espinosa, directora territorial da Zona 1 de Aquaes, que indicaba, e leo literalmente porque está en castelán,
Durante el mes de agosto se han finalizado todas las labores pendientes y comprometidas por Aquaes en la actuación de mejora de la EDAR de Silvouta. En ellas han participado el personal de la EDAR, por lo que la empresa explotadora de la infraestructura y, por tanto, entiendo que el Concello son conocedores de ellos. Dado que de este modo ya están resueltas todas las cuestiones que nos habían planteado, le reitero la necesidad de proceder a la firma del acta de inicio de explotación por el Concello de la actuación ejecutada la próxima semana, es decir, esta semana. Haremos llegar 3 ejemplares del acta para que se proceda a su firma. Efectivamente, son cumplidores. Esta mañana recibimos los 3 borradores de acta para firmar. Como pode ver, señora Gutiérrez, esta Concellería cumple diligentemente coas súas obrigas, que son, por unha parte, traballar na procura dunha solución axeitada aos graves problemas de depuración que padece o río Sar, que todos coñecemos e compartimos a preocupación, pero, por outra, exercer con responsabilidade e vixianza que as obras e servicios que recepciona este Concello non representen custos por deficiencias que non se detectan e que castiguen máis o horario público. Gustaríamos que esa responsabilidade se tivera exercido en tantos outros asuntos que este goberno está pagando por sentencias judiciais por non ter aplicado a diligencia precisa. E por que digo isto? Porque no convenio inicial que se asinou para a execución desta obra, na súa cláusula 3, suscrito o 7 de agosto de 2014, asinado polo anterior alcalde desta corporación, fai un esquema de financiamento no que indica que, con cargo a subvencións do FEDER, con un límite máximo de 3.760.000 euros ou o 80% do custo serían con cargo ao Estado, as achegas financeiras da Agua de Galicia serían un máximo de 470.000 euros ou o 10% do importe do investimento e o Concello de Compostela asumiría o resto, sin límite ninguno. Ben, a previsión de gasto nese convenio falaba de 3.760.000 con cargos fondos FEDER, como dixen, Augas de Galicia 470.000 euros e o Concello de Santiago 470.000 euros, o 10% da obra. Chegou aquí a empresa, informou que a obra era máis barata do que tiña previsto, pero que os fondos FEDER non chegaron a cuantía que desía. E, ao final, o reparto de custos é 2.606.000 euros con cargo aos fondos FEDER, 370.600 euros con cargo a Augas de Galicia e 729.000 euros con cargo a fondos do Concello. O Concello, no convenio, firma un 10%, e ao final remata pagando un 20%. Un espectacular exemplo de xestión a OFE. E non me meto xa que a empresa, que a planta, prevendo que funcione 16 horas ao día, calculando que pola noite baixa o suficiente o caudal como para que non seja necesario, con 16 metros cúbicos día de tratamento durante 365 días ao ano, faga un total de gasto de explotación aproximado de 637.000 euros para horario público. En definitiva, as obras da fase 3 da DAR están rematadas en condición de ser recibidas desde o día de hoxe. Aínda que as mesmas non resolvan os problemas de depuración desta cidade, nin, por suposto, a obsolescencia das instalacións. E súmome ao Partido Socialista dicindo que este goberno segue agardando polas respostas tanto do Parlamento galego como do Goberno do Estado ao respecto da situación do suposto proxecto do Souto presentadas hai meses e sen respostar. Insisto, coordénense, deciden o que queren presentar a este pleno e fáganlo, pero non líen por liar. Grazas. Gracias, señor Xanduro. Teresa, segunda quenda, 5 minutos. Quiero ir deprisa, pues, bueno, con los comentarios del BNG nada que decir, totalmente de acuerdo. A los comentarios de PSDG-PSOE, la EDAR, afortunadamente, es de fangos activos y no de membranas, porque una EDAR de membranas tiene un coste de mantenimiento brutal. Yo pediría que le informen. En cualquier caso, eso es una decisión, todas las decisiones, o sea, se plantearon 5 alternativas en el estudio de alternativas y esa es la alternativa que fue mejor puntuada teniendo en cuenta todos los informes sectoriales. Hay informe sectorial de patrimonio, hay informe sectorial de
de diferentes aspectos. Es verdad que en cualquier solución hay cosas positivas y negativas y al final se elige la mejor solución, la mejor puntuada, así funciona eso. En cualquier caso, efectivamente, hay determinadas distancias a núcleos de población bastante inferiores a las distancias a núcleos de población que tenía la edad de Silvouta. Independientemente de esto, yo no voy a defender ni una alternativa ni otra porque entiendo que esa es la decisión que toma contempladas 5 actuaciones, 2 de ellas en Silvouta, 2 de ellas en Souto, otra en otra situación, la que resulta mejor puntuada de todas. Con respecto a los comentarios de Xanduro, sí sabemos que hay un enganche progresivo y sabemos que está en pleno funcionamiento. Lo que nos preocupa es que además estén encomendadas oficialmente a Viacua, porque si hay algún vertido y no están oficialmente encomendadas a Viacua, eso puede ser un problema para el ayuntamiento. En cuanto a las deficiencias de la DAR de Silvouta, o sea, cuando se pone en marcha una instalación industrial, siempre hay pequeñas actuaciones que corregir. Hubiera podido funcionar, no pasa nada, han pasado 2 meses, afortunadamente han sido unos meses secos, pero esas actuaciones son pequeñas actuaciones que siempre hay que corregir en una instalación industrial. Y por último, con respecto al convenio, le voy a desear, y de corazón se lo digo, mucha suerte. Mucha suerte. Cuando nosotros negociamos con el convenio con Aquaes, era o negociamos el convenio y tenemos la actuación de mejora o no hay nada. Y los fondos europeos acababan en diciembre. Efectivamente teníamos la espada de Damocles encima de que lo que no entrara en diciembre no lo ponían los fondos europeos. Aún así, nuestra decisión fue: visto que nos vamos al 2020 con la DAR de Silvouta, merece la pena que este concello tenga una mejora y nos arriesgamos, pero tenemos una mejora del SAR para funcionar estos 5 años que nos quedan, o no la tenemos, porque desde luego los 3 millones enteros el concello no los podía poner. Nos arriesgamos, fueron 300.000 euros de más, pues sí, efectivamente asumimos, eso lo asumimos, es decir, lo sabíamos y optamos. Ojalá tenga usted suerte, y lo deseo de corazón, cuando negocie el convenio de Souto, porque si eso mismo se lo ponen sobre 78 millones y no llega al 2022 con los fondos, el concello le va a pasar lo mismo que le ha pasado a Ourense y a otros convenios. Y por último, quería hacer un comentario sobre la rueda de prensa. Bueno, hizo usted muchos comentarios que a mí me parecen muy bien, pero dijo 3 cosas. Voy a traducir al castellano porque me cuesta leer en gallego. Cada vez estoy más sorprendido con las declaraciones de Agustín Hernández. No sé si es que le engañan, no sé si es que no tienes formación suficiente para enterarse de qué van los temas, no sé si es una estrategia de intentar desgastar al Gobierno mediante mentiras y tergiversaciones. Y a continuación, pues explicó todas esas cosas que resulta que son coincidentes. Yo nada de lo que usted dijo creo que sea distinto de lo que hemos dicho nosotros. Primero, nadie le engaña. Podemos tener menos información que usted, no faltaba más, usted es el Gobierno. Pero dijo lo mismo que dijimos nosotros, con otro barniz, al suyo, a su manera. Yo entiendo que quiera eso. Lo único que dijo que no dijo es que había consignación, que no había consignación en todas las administraciones, porque en el Estado había consignación. Aquel día dijo usted que solo la había en Compostela, en el Gobierno del municipal. En cuanto a la formación, a mí me salió un dicho que es que la ignorancia es atrevida. Los títulos hasta ahora los emiten las universidades. El señor Sánchez es ingeniero de caminos, canales y puertos con experiencia de más de 25 años. Hasta el momento, los ingenieros de caminos, y me incluyo, somos considerados especialistas en instalaciones de hidráulicas y depuración. Yo no sabía qué formación tenía usted, pero fui a la página web y vi que es diplomado en biblioteconomía y en documentación. Me encanta su profesión, ojalá lo hubiera estudiado yo y me hubiera evitado muchos líos. Pero no le acredita a usted precisamente como experto en esta materia. Y por último, no era ninguna estrategia para desgastar la Compostela Abierta, era una estrategia para impulsar en positivo hacia la solución de unos problemas que están muy estancados, en parte también por culpa nuestra, lo voy a reconocer. Y si me da medio minuto más, le voy a decir, tiene usted momentos gloriosos en este concello. Fui encantada el día que coincidimos recibiendo a los chicos de Special Olympics. Me fui a casa encantada, porque no solamente usted los recibió, sino que los acompañó todo el día y ellos estuvieron encantados de eso. Se lo dije a mis compañeros, dije, pues qué buena idea, qué cosa tan positiva hacer esto.
de verdad, que tengan más de esos momentos y menos de estos de salir así, en plan... Eso es esto es un deseo de compañía de corporación, nada más. Gracias, Teresa. Gracias, Teresa. Eu supoño no, que... espere, non toca, porque segundo turno non faz uso, Rubén, Paco, segundo turno. Vou tentar de ser breve, non somente comentar. Eu non son técnico, evidentemente, en depuradoras, polo tanto, eu lle aceptaría o tema dos informes sectoriais, aínda que eu lle podería poñer en riba da mesa pois tesis da Politécnica de Valencia, da Politécnica de Barcelona e tamén da Politécnica de Valencia, onde demostran que os sistemas de membrana son superiores aos sistemas de lodos. Pero, deixando aparte iso, eu podo aceptarlle que me poña en riba da mesa informes sectoriais. Pero, por favor, non me poña en riba da mesa para defender un proxecto o custe por diante da saúde pública. Os informes me valen, o custe por diante da saúde pública non. Vale? Home, eu non deixo de preguntarme si verdadeiramente non se escolleu as membranas polo que vostede di, ou porque si se comparaba a alternativa da Silvouta con a alternativa no Souto con membranas, saía ganando a alternativa da Silvouta. E que a lo mellor é por iso, non o sei. Habería que preguntar a quenes fixeron o informe definitivo. Dito isto, claro, é que cando se di que se van remover menos de medio millón de metros cúbicos de terras e ao final se va a remover 1 millón, e o motivo polo que se di dende Madrid que é mellor a ubicación no Souto é precisamente porque se vai remover menos terra. Ou cando se di que vai costar menos dos 60 millóns de euros que costaba dar na Silvouta e ao final estamos pretos dos 90 millóns de euros que vai costar a do Souto, pois mire, a verdade é que a situación parece bastante pouco seria. Dito todo isto, nos o que xa temos anunciado moitas veces é que o peor que lle pode pasar neste momento a Dar de Santiago é que volvamos a perder os fondos comunitarios, vale, do programa ata 2020. Eso é o peor que pode pasar. Por lo tanto, efectivamente, fagamos todo o preciso para poder iniciar canto antes o desenvolvemento deste Dar e esperemos que non sexa revocado o estudo ambiental do Souto como foi o da Silvouta, porque entón sí que teríamos un problema moi grave de cara aos fondos comunitarios europeos. Moitas gracias, Paco. Segunda quenda, Xan. Grazas, Teresa, tamén foi un placer recibir a xente de Special Olympics contigo. Non ten que ver unha cousa con outra. Pero xa que mencionas esa roda de prensa onde fixen esas manifestacións tan terriblemente altisonantes, según a túa versión, a min pareceme tremendamente cínico que o voceiro do seu grupo municipal acuse hasta concelleiro de desleixo en materia ambiental e de falta de compromiso medioambiental polo asunto que veño a explicar. Como seguro que saben xa que revisou o meu currículum e saben que sou un diplomado en biblioteconomía, probablemente sepa que cheguei a este concello despois de anos de activismo no movemento ecoloxista, anos que tive moitas oportunidades para toparme co compromiso ambiental do seu partido. Lembro todas as loitas nos finais dos 90 e principios do 2000 contra as minecentrais que o goberno Fraga pretendía asolagar os ríos deste país. Pois sí, Agustín, era así. Nas zonas do Alto Ulla, afectando os torrentes de Mácara e moitos outros sitios, un ano que pasamos concentrándonos todos os santos sábados na Plaza de Galicia protestando con esta desfeita, anos no que di polo mirando currículums, parece ser que o seu voceiro era director de Obras Públicas da Xunta. A min que o partido que empuxo e defende o desastre ambiental de Sogama, que a valedora de Encelnosa, que a defensora de Endesas Pontes, que destruiu o desenvolvemento das enerxías renovables neste país mediante normativas e taxas absurdas, que ese partido me acusa a min de falta de compromiso, dame vergoña allea. Reflexionen, muden as súas políticas, que non son quen de ir dando leccións a ninguén. Moitas gracias. Hai veces que vostede, alcalde, podo falar? Sí. Está sensible, eu igual estou sensible. Gustaríame que se retirara da orde da acta os adxetivos mamporrero e cínico. Mamporrero, o dixo vostede, alcalde, e cínico o acaba de decir o señor Lugo. Moitas gracias. Podo intervir por alusións? Bueno, eu tamén por alusións, pero non nos poñamos nerviosos, que íbamos ben. Eu non chamei a ninguén cínico, dixen que había unha declaración que era un cinismo abrallante, pero si quere, retiro, e paréceme, pois en vez de cínico, vamos a pensar un adxetivo, pouco afortunada.
Queda máis tranquilo, que se poña pouca afortunada na acta. E eu non teño ningún tipo de problema en retirar o de Mamporrero, sobre todo se hoxe está sensible, señor Agustín Hernández. Non teño ningún problema en retiralo. O noso voto vai ser en contra, que non o explicitou. A moción do Partido Popular polas razóns dadas polo vocero neste punto xa enduro. Señora secretario, se pasa a votación. Sí, gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Votos a favor da proposición do Grupo Municipal para posta en servicio de melloras da depuración. Gracias. 8 votos en contra. Gracias. 9 abstencións. 5, gracias. Iría sendo o momento de facer unha parada, pero eu era casi partidario, se non teñen problema de rematar o debate das proposicións, só queda unha, e facer a parada antes de empezar rogos e preguntas, señor secretario. No, podo aguantar, sí. Sí, no vai ser. Sí. Entón, se teñen a ben, acabamos o bloque e así logo vamos a rogos e preguntas. Pasaríamos ao punto 9, que é a última proposición do Pleno, que é do PSOE, sobre posta en marcha dun plan de reactivación comercial do barrio de Vista Alegre. Señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. Novamente, boa tarde, compañeras e compañeros de corporación. Esta proposición é en cumprimento dun compromiso que o Partido Socialista acadou no último pleno ordinario que se celebrou, de que presentaríamos esta proposición dun plan de compensación para o barrio de Vista Alegre. En febreiro de 2008, o Goberno Municipal de Santiago, presidido polo alcalde Sánchez Bugallo, presentaba a Cidadanía Iniciativa Urbana Santiago Norte, un programa europeo que tiña como objetivo a mellora das infraestructuras e a calidade de vida dos barrios da área septentrional da nosa cidade. Entre as obras cofinanciadas pola Unión Europea con cargo ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, o FEDER, estaba a mellora de mobilidade e accesibilidade do barrio de Vista Alegre. En marzo de 2013, presentábase por fin o proxecto definitivo de urbanización deste polígono de vivendas. O proxecto contemplaba a supresión de barreiras, a reordenación de tráfico, a apertura de ruas peonís, canalización de servizos, a reordenación de zonas de establecemento e soterramento de colectores, cun investimento total de 2,8 millóns de euros. En novembro de 2013, 8 meses máis tarde, a Xunta de Goberno aprobou o proxecto de mellora e mobilidade e accesibilidade nas súas fases 1 e 2. Con esta aprobación iniciábase o expediente de contratación cun prazo de execución da fase 1 de 7,5 meses. O 3 de abril de 2014, a Xunta de Goberno local aprobou a adxudicación do contrato de fase 1 destas obras a empresa Ponciano Nieto por un importe de 1.025.000 euros máis o IBE, obras que non se iniciaron ata o 16 de xuño. O 14 de agosto de 2014 publícase no Boletín Oficial da Provincia a licitación das obras de Vista Alegre fase 2 por 839.000 euros e un prazo de execución de 10 meses que se adxudicaron á empresa Petrolama Veiga Social e Limitada. En xaneiro de 2015, a Xunta de Goberno autoriza a cesión do contrato de fase 1 formalizado coa empresa Ponciano Nieto a favor da entidade Eulogio Viñal, solución que se adopta para poder continuar cos traballos ante o incumprimento dos prazos. O novo prazo iníciase o 1 de febreiro de 2015, debendo estar rematadas en maio de 2015. O 6 de febreiro, o Grupo Municipal Socialista exixiu un cronograma da obra porque en 7 meses e medio só se tiña executado o 20,31%. En xullo de 2015, o novo Concelleiro de Compostela Aberta mantén unha xuntanza coa Asociación de Veciños de Vista Alegre na que anuncia as modificacións que o Goberno vai introducir no proxecto da fase 3 e a intención de licitar este proxecto canto antes, co objetivo de desenvolvelo en paralelo a execución da fase 1 que deberá estar rematada en decembro de 2015. En febreiro do 2016, o Grupo Socialista denuncia in situ a parálise total das obras e, como consecuencia disto, a Xunta de Goberno abre expediente á empresa Petrolama Veiga Social Limitada por incumprimento do contrato da fase 2. En abril do 2016, a Xunta de Goberno local autoriza a reiniciar as obras da fase 1 que foron suspendidas e o 8 de xaneiro por afectar a ámbitos que lindaban coas fases 2 e 3. O 29 de abril de 2016, a Xunta de Goberno acorda autorizar a redacción dos proxectos modificados das fases 1 e 2. E, finalmente, a Xunta de Goberno de 2 de setembro acorda sancionar a empresa Petrolama Veiga pola demora de 122 días naturais na execución do contrato cunha cuantía de 54.270 euros. O resume que, dende marzo de 2013 que se presentou o proxecto ata día de hoxe, non están rematadas as fases 1 e 2 e non se pode iniciar a fase 3, mentre non se tiñan executados os proxectos modificados das fases 1 e 2.
Por todo isto é polo que o Grupo Municipal Socialista, seguindo as recomendacións de veciños e comerciantes, entende que é necesario elaborar un plan de compensación e de reactivación comercial no barrio de Vistalegre, coa fin de resarcir todo este tempo de retrasos nas obras que en moitos casos derivaron en importantes perdas económicas. A veciñanza, comercio, hostalería, motivados pola lentitude e retraso nas obras froito dos erros na planificación das mesmas, trasladáronnos que a situación insostible ata o punto de que os comercios viron caer nalgún casos hasta un 50% das súas vendas. Son moitas as testemunhas que polo incumprimento dos prazos prometidos se viron seriamente prexudicados, polo que este pleno debe dar resposta en forma de solucións. Faise urxente que se artellen medidas para compensar os agravios aos que están ou tiveron que facer fronte os veciños e as veciñas do barrio de Vistalegre. Entre as diferentes actuacións que teñen que integrar a noso xuízo o plan de compensación, pódense contemplar accións de dinamización do barrio a través de actividades participativas desenvolvidas conxuntamente cas asociacións de veciños e dos sectores implicados, unha feira sectorial de asociacións con unha subvención do 100% do custo. Poden incluirse a modo de exemplo un festival de música, desenvolvemento de competicións deportivas de afeccionados, un taller de resposta ante emerxencias e primeiros auxilios ca exposición e mostra de vehículos do 061 para ademais defender a permanencia do 061 na nosa cidade, entre outras moitas iniciativas posibles. No que fai referencia ao comercio de proximidade e hostelería do barrio de Vistalegre, xunto ao modelo máis clásico de subvencións a fondo perdido, podes establecer un programa de axudas reembolsables que supoña a disposición de crédito financeiro ben para a posta en marcha dun comercio ou a mellora do existente nunas condicións que o mercado non achega. Un crédito sen interese, dado que a administración que o concede non ten ánimo de lucro. Un aspecto que ademais as faría compatibles con outra serie de axudas. Un prazo ventaxoso para a súa devolución, con un ano de carencia, por exemplo, o primeiro, polo que non tería que devolver nada, e o resto a devolver, por exemplo, en 60 meses, no caso de creación dun novo pequeno comercio, ou de 36 meses no suposto de modernización e mellora dun comercio xa existente. As cantidades que se reembolsarían polos beneficiarios de axuda xeraría unha nova bolsa disposta para as novas concesións a outros comercios de Vistalegre. Por todo isto, é polo que o Grupo Municipal Socialista presenta para a súa aprobación a seguinte proposta de resolución que todos teñen e que ademais estaría avaliada porque esa sanción que ten que pagar a empresa Petrolam debería xa incorporarse, se 54.000 euros, debería xa incorporarse a este plan de compensación. A proposta de resolución a coñecen todos vostedes. Moitas grazas. Gracias, señor Paco Reyes. Señor Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Moi brevemente coincidimos co Grupo Socialista no sentido que tanto xa na etapa do anterior goberno como na actual se teñen creado graves persuicios aos veciños e veciñas deste barrio de Compostela, especialmente o pequeno comercio da zona, e nese sentido nos parece razonable a proposta que se realiza de compensación con un programa de promoción e de beneficios fiscais para as persoas desta zona de Santiago. Gracias, señor Cela. Señor Agustín Hernández. Sí, e nos antes de nada solicitaríamos do portavoz do Partido Socialista a posibilidade de votar por puntos. Non sei se é posible. Non sempre damos esa posibilidade, por suposto. Perdón, en relación co esta proposta, nos votaríamos a favor do segundo punto e absteríamos no primeiro, porque creemos que antes de adoptar unha medida como a que se propón por parte do Grupo Socialista de axudas compensatorias e beneficios fiscais, consideramos que sería convinte, máis creemos que é necesario solicitar un informe ao director da Asesoría Xurídica sobre este particular, posto que a priori entendemos que podería non somente ser un agravio comparativo co pasado e co futuro, sino tamén temos dúbidas ao respecto da súa legalidade. Como non imos entrar nun xogo de quen fixo máis polos veciños de Vistalegre, pois en tanto non teñamos a vista ese informe de viabilidade xurídica desa proposta, imos absternos nesa primeira parte e aprobar, lóxicamente, a segunda, porque é coincidente con medidas que nos pois tamén apoiamos no caso de obras en Conso e noutras obras no noso Concello. Moi ben, señor Agustín Hernández. Marta Lois, a súa quenda. Sí, moi boa tarde. En relación a esta proposición do Partido Socialista relativa ao plan de reactivación e revitalización comercial para Vistalegre, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta vaise abster
E vou a expoñer brevemente cales son un pouco os principios que a justifican. Por unha banda, é unha demanda lóxica e entendemos por parte da veciñanza pedir este plan de dinamización comercial e de axudas, posto que tamén no seu día, cando foron as obras do parque na Praza Roxa, tamén se fixo, e en estes momentos, como saben, estamos traballando en conxo polo mesmo motivo. Agora, ben, dende o grupo de goberno entendemos que este tipo de demandas non hai que plantexalas tanto como unha resposta a unha obra, é dicir, non se pode plantexar un programa de dinamización comercial cada vez que se faga unha obra. E a maiores as veces tamén podíamos reflexionar que o feito de facer unha obra do gran calado como pode ser a de Vistalegre en sí mesmo tamén trae consigo unha dinamización a posteriori comercial do barrio. Pero, por outra banda, en todo caso, é importante lembrar que no marco da estrategia EDUSIT é perfectamente enmarcable e, en realidade, témolo planificado así, pero estamos agardando a que se resolva o programa. Ademais, o xeito adecuado que entendemos o Grupo de Compostela Aberta para orientar esta necesidade é facelo dende un planeamento e traballando polos barrios para favorecer un territorio máis equilibrado e económicamente menos centralizado no casco vello e no ensanche. Lembramos neste sentido tamén as actividades accións que se están desenvolvendo dende dous departamentos, como son o Departamento de Promoción Económica e, en este caso, falar do programa Compostela Móvese, que recolle moitos dos obxectivos que están en sintonía con estas demandas. O Compostela Móvese aposta polo comercio minorista como factor de calidade urbana, por o impulso de políticas de revitalización comercial que garantan a presencia de establecementos comerciais no conxunto da cidade, aposta por retomar a cultura do comercio de barrio e de primeira necesidade como vía de emprendemento e colaboración entre a veciñanza e tamén aposta por suxerir iniciativas comerciais innovadoras e alternativas para o comercio tradicional. Dentro das súas actividades, se lembran, no ano 2015 o Compostela Móvese precisamente inicia actividade que se chama Aposta polo teu barrio, coa realización da actividade chamada Consumo Conxo, Conxo Consume, que foi a primeira acción específica deste programa para mellorar o talento dos nosos barrios. Dende o Concello escolleuse este barrio como primeiro para levar a cabo este programa polas dificultades especiais que estaba atravesando e está atravesando debido precisamente ao que foron os longos meses da realización do túnel de Conxo. O programa deseñouse en colaboración coas asociacións veciñais do barrio e a Asociación de Comerciantes Experta Conxo. Para 2016, dende o programa de Compostela Móvese, vamos lle dar continuidade a estas actividades e reeditar as consultorías de negocio. Dende o Departamento de Comercio, e tamén moi brevemente, suliñar que tamén estamos atentos a esta aposta polos barrios e por dotar de actividades que permitan dinamizar e axudar aos barrios no seu conxunto. Hai que lembrar, por exemplo, que no ano 2015 presentamos as subvencións ao comercio de proximidade para a reforma de locais e implantación de tecnoloxías da información e a comunicación dentro do proxecto europeo Urbana Norte, cunha dotación de 50.000 euros. En esa convocatoria non houbo unha soa petición dos comercios do ámbito de Vistalegre, sen embargo, sí que houbo bastantes peticións de outras zonas. Este ano, en 2016, tamén levamos a cabo a actividade con B de Barrio, en unha convocatoria que surdiu con fin de fomentar proxectos de dinamización comercial nos que prime a cooperación entre establecementos comerciais da mesma ou de diferente actividade e así favorecer o asociacionismo. A partir das necesidades concretas de 15 comercios beneficiarios, creáronse 15 proxectos de dinamización comercial nos quais cada comercio beneficiario directo será o centro ou nodo. Esa información foi remitida expresamente a todos os barrios da cidade, incluído o de Vistalegre. Había 15 prazas, recibíronse 60 solicitudes, atendéronse todas, pero desafortunadamente non figurou ningunha do barrio de Vistalegre. Tendo en conta, polo tanto, o compromiso que o Grupo de Goberno dende estes dous departamentos está tendo tamén coa dinamización comercial e cos barrios, entendemos que en coherencia con eso vámonos a abster. Grazas.
Paco, súa quenda, segunda quenda. Sí, non, solamente dúas puntualizacións, non? A primeira que fai referencia á proposta do voceiro do Partido Popular de votación por puntos separados, nos estamos de acordo, incluso nos admitiríamos, e así o entende o presidente do Pleno, pois que a votación do primeiro punto, o resultado sí que é positivo e polo tanto se aproba, quedase tamén pois vencellado a ese informe da asesoría, vamos, da Secretaría e da Intervención. Nos non temos nese sentido inconveniente, vale? Segundo, un comentario á voceira do Grupo Municipal de Compostela Aberta. Bueno, o certo é que a nosa proposta é como unha resposta non á realización das obras, que iso claramente sempre positivo, efectivamente toda obra sempre provoca unhas certas incomodidades aos veciños e as veciñas. Nos o plantexamos como unha resposta a un retraso reiterado e a paralización das obras dun xeito claramente salientable, do mesmo xeito que efectivamente fixemos cando pedimos o mesmo plan de compensación para o barrio de Conso por la reiterado retraso na construción do túnel de Conso. Por lo tanto, non é polas obras, é polo retraso e a paralización das mesmas dunha maneira que va máis alá do que pode ser habitual. Grazas. Gracias, Paco. Algo que engadir, Rubén? Algo que engadir, Agustín? Simplemente unha pregunta. Entendo que o acordo será adoptado vinculando a adopción do mesmo a obtención do informe favorable da Secretaría e dos Servizos Económicos. Sí, señor. Nese caso, entón, lóxicamente, los votaríamos a favor. Moi ben. Nada que engadir. Bueno, Pasamos entonces sería ya una votación unitaria con esa precisión. Sí. Claro, sí, porque si sale favorable, se estaría condicionado. Sí, votación unitaria, señor secretario. Claro. Votos a favor, entonces, da proposta do PSOE. Votos a favor, entendo que gracias, menos 9 serían 13 votos. Votos en contra, abstencións, gracias 9. O 12, 9. Queda aprobada, condicionada a emisión dese informe. Sí, porque estaba condicionado. Teríamos, disculpen un momentiño, por facelo constar en acta, o punto 10 da orde do día, que é unha acción de conta de persoamento, sentenzas e outras incidencias en recursos contenciosos administrativos, o 11, que tamén é unha acción de conta de resolución da alcaldía nomeando concelleiro secretario suplente segundo da Xunta de Goberno, e o 12, que tamén é unha acción de conta de resolucións das concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno a cidade de Santiago de Compostela, que quedan a disposición de todos os membros desta corporación, e faríamos ahora un receso de 10 minutos antes de pasar a rogos e preguntas.
Imos logo a reactivar a sesión co punto número 13, que é punto de rogos e preguntas. Comenzaremos polos rogos. O primeiro rogo que figura é do Partido Socialista para adoptar medidas urxentes de mantemento e eliminación de barreras arquitectónicas na avenida Castelao. Gonzalo. Hola, boa tarde a todos, todas. Os barrios de Vite e Guadalupe arrastran dende hai anos problemas de falta de mantemento dos seus espazos públicos, fundamentalmente en parques e zonas verdes, aparcamentos e na multitude de barreiras arquitectónicas que dificultan o tránsito das e dos viandantes. Estes problemas sumanse aos problemas de seguridade viaria na avenida de Castelao, cun terrible accidente hai alrededor dun mes. Ante estes feitos, o Grupo Municipal Socialista denunciou a situación e reclamou solucións e os días máis tarde o Goberno local decidiu rebaixar a velocidade na avenida Castelao de 50 a 30 km por hora. Pero a vista dos acontecementos con outro atropelo a semana que presentamos este rogo, é evidente que esta medida non é suficiente e é necesario impulsar outras, sendo o cambio de educación o mellor do paso de peóns no que se produciron os accidentes a que semella máis aceitada. Por todo isto é polo que o Grupo Municipal Socialista presentamos esta corporación o seguinte rogo: que o Goberno Municipal tome urxentemente as medidas oportunas na avenida Castelao para evitar que se produzan accidentes como os que se teñen producido e que impulse os traballos de mantemento necesarios dun xeito especial nas zonas verdes, así como proceda a eliminación de barreiras arquitectónicas e arranxo dos aparcamentos en superficie como o de García Lorca, dos barrios de Vite e Guadalupe. Nada máis, moitas gracias. Jorge. Na actualidade estamos mirando coa Asociación de Veciños de Vite, o Departamento de Tráfico máis de Mobilidade, a posibilidade de reubicar a parada de bus e un paso de peóns onde se crearon onde se produciron os accidentes, ademais de poder decir que na actualidade está aprobado desde a semana pasada un proxecto de medidas de mellora da accesibilidade na cal se contemplan algunhas dentro da avenida de Castelao. A seguinte rogo é do BNG sobre a sinalización e prohibición de motocicletas no túnel do Hórreo. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Como xa sabe o concelleiro, porque temos debatido sobre isto, a sinalización de acceso ao túnel do Hórreo advite da prohibición de paso de peóns, motocicletas, ciclomotores, no que debemos entender tamén a restricción ás bicicletas e vehículos agrícolas. En troques non aparece a limitación de medios de tracción animal, por exemplo, cabalos, burros, vacas, etc., con ou sen carro. Colectivos de motociclistas non entenden que neste túnel exista esta prohibición de paso para motocicletas, que son aquelas que incluen cilindrada igual ou superior a 125 centímetros cúbicos e comparten matrículas de turismo, posto que é unha vía urbana con dous carrís cada sentido que van nun túnel independente. Dispón tamén de iluminación e hai unha limitación de velocidade a 50 km por hora vixiada por radar. Este tipo de prohibición para motocicletas nin tan siquiera existen vías rápidas, autovías nin autoestradas. Por tanto, nós o que solicitamos é que o Concello faga as xestións pertinentes para poder solventar esta situación. Somos conscientes de que actualmente as competencias do Concello están limitadas exclusivamente ao que sería o mantemento do túnel, que todo o que ten que ver ca sinaléctica e, polo tanto, a sinaléctica de prohibición do paso de motocicletas é competencia do propio Ministerio e, polo tanto, o que demandamos do Concello é que se poña en contacto co Ministerio e que se poida solventar isto o antes posible, porque actualmente o que é evidente que as motocicletas pasan e que a lei na man podría estar multando ahora mismo a todos os veciños e veciñas de Santiago que pasan polo túnel do Hórreo de motocicleta. Gracias, Rubén. Sanduro. Totalmente de acordo. Parece ser que o terceiro requerimento que se lle fai a Fomento desde que entrou en funcionamento o túnel, e estaban ahora redactando o cuarto, pero realmente ou acomete as obras, os cambios Fomento, ou autoriza o Concello a acometelos, pero dá calada por resposta, e polo que me din os técnicos o tema é esa razón que está o tema así, pero estou totalmente de acordo. O seguinte rogo do Partido Socialista da cuestión da tramitación con fenosa da conexión eléctrica nas torretas de luz instaladas no campo de fútbol de Conxo. Gonzalo. En agosto de 2015 formalizouse un contrato das obras de execución de reforma do campo de fútbol de Conxo, que foron recibidas máis menos o pasado mes de suño polo Concello. Aí se empezou a
a usar as mesmas, non? O comenzo do mes de agosto, os rapaces comenzaron a entrenar e a xogar nas novas instalacións. No día de onte que presentamos este rogo, pois as familias nos comunicaron que as torretas instaladas no novo campo pois non teñen luz, polo que pensan que os seus fillos non van a poder ir a adestrar pois hasta de aquí en diante, sobre todo pois que agora se está a anoitecer máis cedo, non? Así mesmo, pois nos reclaman iluminación nos accesos ao novo campo, porque xa que os rapaces saen de noite e atópanse que en todo ese ámbito carece de luz para ir hasta a porta ali na zona da fervenza, non? É polo que pedimos pois que se tramite con Fenosa a maior brevidade posible a conexión eléctrica nas torretas de luz instaladas no campo de fútbol de Conxo e procede a estudiar a instalación de luz nos seus accesos. Sabemos que dende o martes pois están a funcionar un foco en cada torreta, pero consideramos que eso non é suficiente, pois agora que ven o inverno pois se necesitaría máis luz, sobre todo para a competición, por en si para a competición non é suficiente pois un foco en cada torreta. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Rafa. Boa tarde a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación. A tramitación con Fenosa pois fíxose tan pronto se recepcionou a obra ao rematar no mes de finais de maio, principios de xuño. Fenosa todavía vai máis despacio que nós. Quedou resolto hai 2 semanas, pois agora van a iniciar unha serie de actuacións para poder conectar todo o sistema eléctrico do campo pois adecualo ás necesidades que ten actualmente. Comprometéronse a telo listo antes do cambio de hora, tanto o que son as obras como a tramitación do mesmo. Mentras tanto, pois en colaboración co Sergas, vamos a garantir todos os horarios de adestramento conectando pois un foco de cada torreta pois para que poidan facer os adestramentos, así como tamén estamos tramitando con eles unha pequena modificación do convenio pois para facer as adecuacións dos accesos ao estadio, aproveitando pois a liquidación da obra, xa que non quedara, era un tema que quedou un pouquiño sensible. Entón pois vamos a aislar, digamos, o que é o acceso ao campo de fútbol co tema dos Sercas, crear unha pequena bolsa de aparcamento, e o que é o acceso por onde está o campo de erva vai se lle dotar de iluminación, así como de 2 accesos separando, digamos, as dúas infraestructuras. Estamos trabajando en ello. Gracias, Rafael. O seguinte rogo do Partido Popular para a recolocación da peza de cantería derrubada nas proximidades da confluencia de Antonio Casares e Manuel Murguía. María Antón. Non, María. Boa tarde, gracias, alcalde. A placa que co nome da rúa Manuel Murguía, que está nunha peza de cantería esta rúa está preto da rúa Antonio Casares, na zona da Rosaleda, pois está quebrada, está tumbada dende fai meses. Bueno, pois que queres que che diga máis? Pois que si tedes a ben recolocala e poñela no seu sitio. Grazas. Moitas gracias polo aviso, porque realmente eu era descoñecedor. Estaría ben poder decir, xa está, espero que nos próximos días este. Pode estar dado o aviso. Gracias. Rogo do Partido Popular respecto ás medidas oportunas para impedir os perigos derivados do abandono de edificios. Quen a fai? María. Grazas de novo. Nas últimas semanas estánse a producir situacións de ocupacións ilegais en propiedades que máis alá da normal preocupación que esas accións provocan entre a poboación tamén están a ocasionar inquedanza entre a veciñanza que está na proximidade destes sucesos. Hai poucas semanas unha persoa alertou sobre o incendio nunha vivenda abandonada de 2 andares na rúa do Restollal, que viña sendo ocupada por varias persoas, tendo que intervir bombeiros, Policía Nacional e Local e membros de Protección Civil, facendo necesario ademais rescatar a unha persoa que estaba atrapada na planta superior. Non lonxe desta zona, na rúa da Divina Pastora, na zona do Castiñeiriño, rexistrouse un novo incidente pola ocupación dunha vivenda abandonada que, segundo se nos informa, obrigou á intervención da Policía Local. A situación desta vivenda causou
causou, está a causar preocupación entre os veciños que denuncian as condicións irregulares e de posible perigo polo emprego fraudulento de servizos, en especial o de enerxía eléctrica, que pudera provocar un novo incendio neste edificio e o risco que iso podría comportar para as persoas e vivendas que están próximas. As queixas das persoas, como digo, que viven nas proximidades destes acontecementos, céntranse na necesidade de actuar para evitar que se sucedan este tipo de intromisións ilegais, instando aos propietarios a adoptar medidas para impedir a entrada nos edificios abandonados ben mediante o derribo ou o selado de portas e ventás segundo sexan as circunstancias dos inmobles. Facéndonos partícipes do sentir e das preocupacións destes veciños, o Grupo Popular presenta este rogo, que o Goberno local adopte as medidas oportunas para impedir os perigos derivados de abandono de edificios, en especial o acceso e ocupación ilegal de persoas, para evitar malestar e inseguridade entre os veciños. Grazas. Gracias, María. Concha, a túa quenda. Boa tarde. Compañeiros e compañeiras, como ben recoñece na súa exposición neste rogo, temos coñecemento en todas as situacións que relata. Interveu, por exemplo, a Policía Municipal. Ademais de ter coñecemento, compartimos a preocupación pola ocupación de infravivendas na nosa cidade. Non só polos problemas de convivencia ou riscos que poden ocasionar na veciñanza de Compostela, senón tamén pola situación indigna na que viven as persoas que se ven obrigadas a ocupar unha vivenda. Por iso o Goberno de Compostela Aberta vai atender este rogo e está abordando xa esa situación de xeito compartido entre os departamentos de políticas sociais, convivencia e dereito á vivenda e espazo cidadáns, pero como vostedes ben apuntan no seu rogo, son os propietarios e propietarias das vivendas ocupadas quenes poden actuar sobre elas. Finalizo solo lembrando que non convén xerar alarma con este tipo de situacións que afortunadamente son excepcionais na nosa cidade. E o último dos rogos é do Partido Popular e ten que ver ca reposición de luminaria que faltan un dos báculos de iluminación pública na encruciada da Rúa Santiago de Chile, República Argentina. Pepa. Boas tardes, moitas gracias, alcalde. Por parte desta concelleira asinouse o pasado 7 de setembro o rogo do seguinte tenor literal: que por parte do Goberno local se dean as instruccións precisas ao correspondente servizo municipal para proceder a maior brevidade a repoñer a luminaria que falta nun dos báculos da iluminación pública na encrucillada das rúas Santiago de Chile e República Argentina. Con respecto a este rogo, antonte comprobamos que este asunto estaba arranxado. Mais iso me leva a facer dúas consideracións. Primeiro, unha constatación: que este Goberno actúa a impulsos deste grupo de oposición no que son os problemas, a solución de determinados problemas, porque unha vez que se dicen, arreglas o problema. E segundo, quería facer constar o meu agradecemento por dúas partes. Por unha parte, polos veciños afectados, e pola outra parte, en nome do propio grupo parlamentario, do Grupo Popular, posto que con este arreglo ilumínase o cartel de Feijóo que colga nese báculo. Moitas gracias. Bueno, vas contestar ou non é necesario? Sí. Decir que o último detache non costaba na solicitude, senón igual o teríamos pensado. Pero tamén dicir que, a ver, a mí non me importa que me presentedes este tipo de iniciativas, pero o Concello ten unha ferramenta que se chama Liña Verde, que chega un mensaxe automático. Todos tedes o meu teléfono, podedes aplicar o sistema Gonzalo Muiños, que mandarme un WhatsApp e normalmente respondo inmediatamente, como foi o caso cando chegou a denuncia. Pero, en fin, nada. Vale. Pero se a idea é dar espectáculo, pois o espectáculo está dado. Gracias. Bueno, unha vez que sabemos esa intimidade, a relación de Xan e Gonzalo, pasamos logo as preguntas, que son 4. A primeira do PSOE, as outras 3 do Partido Popular. O do PSOE sobre a cuestión da ludoteca de Fontiñas, quen a fai? Gonzalo. Boa tarde a todos outra vez. A vista de que a apertura de ludoteca de Fontiñas abrirá as súas portas a finais deste ano, segundo declaracións recentes do alcalde, pois a nosa pregunta é que cal vai ser o modelo de xestión que ten decidido o Goberno para a posta en funcionamento deste servizo, non?
Manolo. Boa tarde, grazas, señor alcalde. Quixera empezar por agradecer a Gonzalo Muiños, concelleiro socialista, a súa pregunta relativa á coñecida como ludoteca de Fontiñas, das Fontiñas, e sobre o seu modelo de xestión. Como sabe, a citada ludoteca foi construída en 2006 e nunca foi inaugurada nin aberta aos usuarios. Polo mesmo, non sabemos cal era o modelo de xestión previsto polos distintos gobernos municipais que pasaron polo Concello nestes anos e que estiveron presididos por Xosé Antón Sánchez Bugallo, Gerardo Conde Roa, Ángel Currás e Agustín Hernández. Ningún deles foi quen de abrila e polo mesmo de xestionala. Desde o primeiro momento, para a Compostela Aberta estaba no seu programa electoral. Abrir a ludoteca era unha prioridade política como para este concelleiro, que non soporta o mantemento de espazos magníficos pechados e sen uso, aínda que atendamos lóxicamente o seu mantemento. Como saben, as ludotecas coas súas características e funcións nestes anos pasaron a ser competencia directa da Xunta de Galicia, polo que para a súa apertura compre entendelas non como foron previstas, senón adaptalas á nova normativa e competencias municipais. Precisamente por iso, desde o Departamento de Educación e Cidadanía, considerouse fundamental entender estas instalacións como un espazo educativo e de lecer co obxecto de adaptalo aos cambios legislativos e ás limitacións producidos neste tempo, 10 anos, que foron moitos e, en consecuencia, axustar as súas funcións, xestión e actividades ás competencias municipais en materia educativa. De aí a proposta de denominala como espazo educativo e de lecer María Miramontes, aspecto que aínda está pendente de aprobación na Comisión de Credenciais que terá lugar próximamente. Na actualidade, vimos de recibir xa o informe económico de custes de funcionamento, están pendentes algunhas pequenas obras de adaptación á nova normativa. Sí que existe xa un proxecto educativo completo elaborado polo Departamento que faremos público en breve. Por último, respecto do modelo de xestión, que é no que vostede centra a súa pregunta, podo adiantarlle que será transparente, público, democrático, participativo, eficiente e sostible, da máxima calidade, de acordo cos pregos que elaboraremos como base dun concurso público que garantirá a libre concorrencia, a igualdade, a capacidade e o mérito, tal e como vimos actuando noutros servizos dependentes desta Concellaría de Educación e Cidadanía, como, por exemplo, as escolas infantís municipais, o servizo de madrugadores e de comedores escolares ou a Escola Municipal de Música. Moitas grazas. A seguinte pregunta é unha pregunta do Partido Popular sobre o control do aparcadoiro disuasorio da Ponte Pedriña. Señor Brunet. Gracias, señor alcalde. Como vostedes saben, hai xa meses que o Concello asumiu a titularidade do aparcamento disuasorio de Ponte Pedriña. Ese foi un aparcamento, unha instalación que se fixo posible gracias á colaboración entre a Xunta de Galicia e a anterior administración municipal. E xa dende hai varios meses o Grupo Popular ven mostrando a súa preocupación por determinadas eivas ou insuficiencias no que atinxe a esta instalación, este aparcamento disuasorio. Xa no seu momento advertimos as eivas que se producían, no que se refería pois a sinalización vertical ou horizontal, tamén no que se refería a falla de luz eléctrica, tamén no que se refería ao propio control dos vehículos mal estacionados e, sobre todo, pois a falta dun mecanismo que garantise a rotación. É inevitable que haxa vehículos que estacionen ali de xeito permanente porque hai unha necesidade para moitos compostelanos de ter un estacionamento permanente. Neste sentido, lembramos que o Concello debería recuperar tamén pois a idea do aparcamento público que nós tiñamos en mente, do que fixemos en un anteproxecto pois na zona do Campus Sur. O Concello debería buscar a través das novas tecnoloxías fórmulas
pois, para optimizar máis as prazas en superficie para todo tipo de usuarios. Pero certo que este aparcamento debe ter unha vontade disuasoria, que é pois, a de evitar que os vehículos que chegan da contorna de Santiago, dende fora do casco urbano, pois se adentren na propia cidade, os coches estacionen ali, pero cun sistema de rotación diario que de algún xeito pois motive tamén a propia aposta pola intermodalidade. O certo é que non sabemos se se deu algún paso, non, para garantir a rotación dos vehículos dende hai 6 meses, ou se se deu algún paso, alguén quedou anclado no arsis do paso, ou se se vai dar algún paso, que previsións hai de pasos de xestión, dun modelo de xestión nos próximos meses. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Brunete. Señor Duarte. Bueno, boas tardes de novo a todos e a todas. Este aparcamento está construído sobre terreos que son propiedade da DIF. A execución do aparcamento foi con fondos da Xunta de Galicia sobre terreos da DIF. No momento en que dixemos que queríamos facer un cobro simbólico, atopamos o primeiro obstáculo, que a cesión faise para un aparcamento gratuito, un aparcamento disuasorio gratuito. A partir de eso se lle pediu autorización a DIF e se entablaron conversacións con el. Dixo que en principio si era algo simbólico, que estaban de acordo. Cando se expuso o modelo, que era unha cantidade global máxima de €1 ao día, empezaron a facer as súas valoracións. Dixeronnos que concretáramos máis, porque con €1 ao día podía haber un beneficio. Como se concretaría? Dixemos que para nós non era importante o beneficio, sino que era únicamente financiar o control por parte da hora, e a partir de aí estamos pendientes de que eles den aceptación ao modelo presentado. Bueno, non sei quen falaba antes de se nos era lenta. A DIF tampouco destaca precisamente pola súa rapidez nas xestións, e despois deste plan volvimos a enviar outro correo para retomalo, pero todavía non teño unha contestación. A nosa idea é facelo o antes posible. Está claro que hai unha cesión para un aparcamento disuasorio gratuito e que necesitaríamos autorización, unha adenda ao convenio, para poder facer ese coste legalmente. A nosa intención é facelo o antes posible, porque entendemos que é necesario ese cobro simbólico para garantir a rotación. Unha pregunta do Partido Popular tamén sobre a aprobación dos modificativos das obras do barrio de Vista Alegre. Señor alcalde, creo que ninguén dubida de que temos liberdade para preguntar, e tamén, obviamente, faltaría máis liberdade para contestar, pero a pregunta que vou formular é unha pregunta moi sinxela, concreta, e agradecería unha resposta concreta e sinxela, que non entrara vostede en facer pois un exercicio de opinión ao respecto da capacidade deste grupo de pois relacionarse coa veciñanza e coa sociedade. Xa sei que iso é unha cuestión que reservan vostedes para as preguntas por escrito, e xa deu lugar a unha protesta por parte da miña persoa ao señor alcalde. Por lo tanto, pregunta concreta: aprobou o goberno local os proxectos modificados para as fases 1 e 2 de Vista Alegre e procedeu a súa tramitación ante a Comisión Asesora? E, en caso negativo, cando pensa aprobar eses proxectos e tramitalos ante a Comisión Asesora? Moitas grazas. Pois, imos logo cunha contestación concisa e breve. O modificado da fase 1 entrou hoxe por rexistro, polo tanto necesitará un informe e ser levado á Comisión Asesora. O modificado da fase 2 aínda non está rematado, está pendiente de asustar as cantidades do presuposto, pero entrará en próximos días. O 1 está con data de registro e está aquí a justificación de ter presentado hoy, ter sido presentado hoxe. E unha última pregunta do Partido Popular en relación á situación no que se atopa actualmente o CHIR. Sí, María Antón. Grazas, boas tardes. Como lembrarán todos vostedes, o pasado pleno do mes de maio, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego fixo unha pregunta sobre este mesmo asunto, manifestando a súa preocupación compartida polo resto dos grupos municipais polo desmantelamento da oficina de rehabilitación, porque coincidía que a finales dese mes remataban pois os seus contratos unha parte moi importante dos traballadores que allí estaban, concretamente 4 persoas. A idea expresada naquel momento polo concelleiro era que se ia facer un programa de xestión novo de implementación onde se daría cobertura a estes postos de traballo, con unha data que ele estimaba que sería o 1 de xuño.
ao que xa o señor alcalde naquel mesmo momento dubidaba. Efectivamente, tiña razón o señor alcalde na súa dúbida, porque estamos agora a día 15 de setembro e o CIR sigue estando absolutamente desmantelada. E preocúpanos, señor concelleiro, porque o labor da Oficina de Rehabilitación, pois vostede a coñece moitísimo mellor, ou debera coñecela moitísimo mellor que todos nós. A súa importancia e a súa presenza nesta cidade é fundamental, especialmente no que se debe ao casco histórico. E isto todavía nos preocupa moitísimo máis cando vostede en aquel momento decía que mesmo se ia ampliar as competencias desta Oficina de Rehabilitación con outras competencias relacionadas coa área de vivenda en xeral. Esta preocupación incrementouse todavía máis neste pleno cando vostede dixo que esas mesmas persoas que non existen van a levar a implementación do Smarter Together. É dicir, unha oficina fantasma para un proxecto fantasma, entón. Grazas. Señor Duarte. Gustaríame facerlle caso ao señor Agustín Hernández cando fala de que non fagamos valoracións das preguntas, pero o programa de xestión e implementación da Oficina de Vivenda e Rehabilitación presentouse o 8 de xuño de 2016 para aquí, para que o vexan. Entón, se teñen dúbidas, creo que é o mellor sempre preguntar. Está desde o 8 de xuño de 2016. Ese programa de implementación contemplaba a contratación dun arquitecto, dun economista e dun auxiliar administrativo. Ese programa que está desde o 8 de xuño presentado será para levar as labores de vivenda e rehabilitación. O que pasa é que cando fala usted da Oficina de Rehabilitación de Cidade Histórica, atopámonos con unha disfunción que pasaba nos últimos anos no goberno do Partido Popular, que era que a xestión das licencias de terrazas e rótulos a estaba facendo unha xente que estaba contratada a través de outro programa. Por lo tanto, o que se fixo é ordenar as cousas. Na actualidade, as licencias de terrazas e rótulos lévanse desde licenzas, que é o que ten que ser, e a Oficina de Vivenda e Rehabilitación fai as xestións de vivenda e rehabilitación, e durante estes tempos non houve ningún problema para atender todas as subvencións de rehabilitación que se tramitaron, por exemplo, no ARI de Vista Alegre. Non houve ningún problema para iniciar as contratacións de todos os estudios de detalle do ámbito de VITE, que agora é un ARI, e se contrataron os estudios de detalle por parte da Oficina de Vivenda e Rehabilitación, así como tampouco houve ningún problema para aprobar, promover o plan de movilización de vivenda baleira en alugueiro, que tamén se fixo durante estes 3 meses. Por lo tanto, a Oficina de Vivenda e Rehabilitación está funcionando a pleno rendimento. Por lo tanto, cando se fan as preguntas, eu sí pediría ou que haxa máis rigor, ou tamén diría, como dixo anteriormente Manolo Dios, me alegro desta pregunta, porque así podemos decir o que fixo a Oficina de Rehabilitación e Vivenda nestes 3 últimos meses: levar adiante todas as axudas de vivenda e rehabilitación, facer o programa de movilización de vivenda baleira en réxime de aluguer e contratar todos os estudios de detalle para que no ARI de VITE podamos ter proxectos de rehabilitación e colocación de ascensores no ano 2017, cando haxa axudas a rehabilitación en caso de que haxa un goberno que aposte pola rehabilitación. Rematamos logo... Cuestión. Pero... No, que non contestou a pregunta. Vamos a contratar dentro deste programa, eu só quero saber se hai alguén contratado ou non. Pois hai un economista contratado e está en proceso de selección un arquitecto, pero a oficina está funcionando perfectamente, sin ningún problema. Bueno. Entón, se di algo que non está funcionando... Jorge. Xa está. Logo, cando remate o pleno, se queredes... Claro, é que non hai ningún problema. A Oficina de Vivenda e Rehabilitación está funcionando perfectamente. Bueno, seguimos e pasamos ao punto 14, que é o último punto da orde do día, que é a toma en consideración das mocións presentadas polos grupos municipais. Como en cada pleno enténdese aprobado por acordo de Xunta de Portavoces a urxencia das mesmas, como ven sendo habitual este último ano, e pasaríamos ao debate. Figuraban 8, tendo en conta que 3 delas e que teñen que ver cunhas iniciativas en apoio á Rede Galega en defensa do dereito á saúde, están en teoría transaccionadas cunha parte dispositiva, pero comenzaríamos pola primeira, que é unha moción do BNG que ten que ver ca necesidade de axilizar os traballos de rehabilitación na Casa das Máquinas. Se fan defensa. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, esta moción ten por obxecto
pois intentar agilizar o máximo posible pois os traballos de rehabilitación na Casa das Máquinas pois para evitar desprendementos toda vez que se incluiu pois unha partida na aplicación dos remanentes de tesorería e as obras de urxencia para a súa conservación pois ainda non comezaron, non? Este pleno aprobaba en 2015 unha iniciativa para a rehabilitación dese edificio coñecido como a Casa das Máquinas de Galeras, un dos exemplos pois de arquitectura industrial de Compostela que actualmente pois atopa nun estado de conservación ruinoso e bastante perigoso, non? Tal é o punto da mala conservación que mesmo pois hai unha beira rúa nestes momentos, como todos e todas saben, cortada ao tránsito dende hai meses por perigo de caída de tellas da súa coberta, non? O proxecto aprobado no seu día destinado pois, a converter este inmóvel nun espazo público, aberto e participativo que combinase os usos multifuncionais que require por unha banda a asociación veciñal, que a recuperación tamén da memoria histórica local, a creación artística e o labor sociocultural, non? Na última distribución de remanentes de crédito incluso unha partida de 100.000 euros no relativo a investimentos financieramente sostíveis no capítulo de espazos cidadáns, dereito a vivenda e mobilidade para acometer a fase 1 de rehabilitación das casas das máquinas, non? Compre lembrar que xa en 2015 se aprobou na Comisión Asesora de Patrimonio Histórico un proxecto de rehabilitación por importe de 348.000 euros con prazo de execución de 6 meses, non? Por estes motivos, o Grupo Municipal do Benegao que solicita o apoio do resto dos grupos da corporación para que o Concello de Santiago pois, asilice o máximo posible as obras de rehabilitación deste inmóvel para evitar pois, o potencial perigo que contempla pois, a súa coberta na actualidade e, polo tanto, pois, poder usar e disfrutar o conxunto da veciñanza deste inmoble o antes posible. Gracias, Rubén. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Pois efectivamente o arquitecto Xesús López de Rego deseñou o proxecto da Casa das Máquinas, un edificio de 1919. Si, efectivamente, Rubén é un dos poucos exemplos de arquitectura industrial que temos na nosa cidade, edificio que se construiu naquel momento para a compañía Compostelá de Gas e Electricidade. En 2006 asinouse un convenio urbanístico entre o Concello de Santiago e Fenosa, polo que se incluiu no Plan Xeral de Ordenación Urbana unha modificación para a remodelación do conxunto da Mazá, onde se sitúa o citado edificio, que pasaba a ser propiedade do Concello co compromiso de Fenosa de derrubar os edificios que albergan as oficinas da empresa e intervención municipal e construir e financiar a construción dun novo edificio cunha praza pública peonil, quedando en propiedade do Concello 1.500 metros cuadrados da planta baixa da nova construción para oficinas municipais. O Goberno Municipal Progresista, presidido polo alcalde Xosé Antón Sánchez Bugallo, tomou a decisión naquel entón de rehabilitar a Casa das Máquinas para un centro de estudos Ángel Casal. O proxecto foi deseñado pola Unidade de Rehabilitación do Consorcio. Nos orzamentos de 2009 o Concello adicou unha partida para ese efecto sen que se executase o proxecto. En 2014 o Goberno Municipal do Partido Popular encargou outro proxecto de rehabilitación que tampouco se executou. A situación actual require efectivamente que se execute un primeiro proxecto de reforma do tellado para evitar o risco de potencial derribo do mesmo, para o que existe efectivamente partida orzamentaria resultado da aplicación dos remanentes do orzamento 2015 e paralelamente nos entendemos que habería que exixir a Fenosa o cumprimento do convenio urbanístico coas correspondentes sesións do Concello. O noso voto vai ser favorable. Moitas gracias, Paco Reyes. Teresa, a súa quenda. Bueno, algunas de las cosas que hemos dicho son un poco inciertas. El proyecto original, efectivamente, era de la época del último gobierno bipartito y lo que hizo el gobierno popular, lo que se hizo en nuestro gobierno fue dividirlo en dos partes. Una parte que era la cubierta y la consolidación del edificio y la otra parte era que daba luego el diseño interior. En cualquier caso, el proyecto se aprobó en diciembre del 2014 y pasó por comisión asesora en noviembre de 2014. No sé cuáles fueron los problemas que tuvo el gobierno anterior al nuestro. Yo sé los que tuvimos nosotros. Nosotros nos encontramos, cuando fuimos a licitar el proyecto, que dentro de la Casa de las Máquinas hay un centro de seccionamiento que da servicio a toda la zona. Nos sentamos con Fenosa y les dijimos que tenían que moverlo. Su respuesta fue que no lo querían mover y que de moverlo lo iban a mover a ese espacio público que quedaba dentro de la manzana, a lo cual nosotros nos negamos. Por esta razón lo que hicimos
en las últimas etapas, antes de marcharnos, fue requerir a Fenosa formalmente la retirada del equipo y le comunicamos que en caso de no hacerlo, la responsabilidad de cualquier daño que pudiera ocasionar en el estado del edificio, tanto el propio edificio como a su contorno, pues era responsabilidad de ellos. A este requerimiento no tuvimos contestación mientras nosotros estuvimos en el gobierno y ya después no hemos tenido información. Entendemos que lo que pretende este gobierno es primero acometer la parte de porque 100.000 euros si no llegan, acometer primero el saneamiento de la cubierta. Entiendo que según el proyecto que teníamos, porque si no habría que volver a pasar por comisión asesora, y después el resto de la estabilización de lo demás. Bueno, aparte de la seguridad, yo creo que las 6 cerchas, digamos, industriales de tipo Polonsiu que tiene el edificio son suficientemente importantes como para hacer un esfuerzo en este aspecto. Sobre todo es un edificio de catálogo nivel 3 y luego además, digamos, hay un riesgo, tanto si se derrumba hacia afuera como si hacia adentro con un centro de seccionamiento. Por todas estas razones nosotros vamos a apoyar esta medida y esperamos que haya suerte. Nada máis. Jorge. Bueno, pois sigo o relato onde o deixa Teresa, porque na actualidade bueno, retomo onde deixou Teresa. Había esa proposta de ubicalo nun espacio público zona verde, que se lle dixo que non se podía ubicar aí. Neste tempo estúvose buscando a reubicación, deuselle licencia e obligouse a reubicar, ainda que sea provisionalmente, nas súas propias instalacións, e deuse licencia definitivamente na ubicación que nos propuseron no mes de abril. Montáronse andamios interiores para facer a obra xa no mes de xaneiro, e os andamios interiores para poder mover o centro de seccionamento están colocados desde o mes de xaneiro. Tiñamos conocemento de que a contratación dos andamios era por 4 meses, pasaron os 4 meses, os andamios siguen ali, non se fixo nada. No mes de xullo fixemos outra visita e mandamos unha orden de execución inmediata con un prazo dun mes antes de emprender accións judiciais para a retirada do centro de seccionamento, porque realmente é difícil poder facer unha orden de execución en este caso, porque non lle podes unha obra normal, pois podes facer unha orden de execución e calquer empresa pode construir. Neste caso, o único que pode mover ese centro de seccionamento, do cal depende prácticamente a terceira parte dos cidadáns desta cidade, ten que ser Fenosa. Por lo tanto, díxose que se non cumprían, aprobouse na Xunta de Goberno do 5 de agosto ese prazo de un mes antes de emprender accións judiciais para a retirada. Tiñan de prazo ata o día 10 polos períodos de notificación e contestación, non fixeron nada. En actualidade mandouse un requerimento de que justifiquen por que non se fixo para proceder a dar un paso a maiores. Simultáneamente, se non quitan o centro de seccionamento, sí que seguimos traballando desde o mes de xullo e está contratado por procedimento de emerxencia o apuntalamento dos muros de tal forma que en caso que sempre quede consolidado que os muros non vayan a desplomarse hacia fora. Por lo tanto, o inicio das obras de apuntalamento, que son parte desas obras de 100.000 euros contratado por procedimento de urxencia, está xa en marcha unha partida de 27.000 euros e o resto, hasta os 100.000 euros seguintes, están destinados a facer o desmontaxe da cuberta. Aínda que a empresa non sacasen o centro de seccionamento, emprenderíamos, como decía, esas accións judiciais contra Fenosa, nos faríamos a obra de apuntalamento de muros, está contratada xa coa empresa con 20.000 euros, e o desmontaxe da cuberta, porque entendemos que as cerchas están en unha situación de sobrecarga e é necesario pois sacarlle o peso de enriba e evitar que podan voar tellas. Por lo tanto, estamos nese procedimento. Cando fixemos o fraccionamento de 348.000 a 100.000 era para que con esos 100.000 puidéramos abordar o que entendemos que é urxente, que é desmontar todas as estructuras de cuberta que poden ter risco, apuntalar os muros, porque entendemos que a parte máis gorda da obra, a que sería o condicionamento e a renovación da cuberta, mentras este o centro de seccionamento dentro do edificio, non poderemos acometela. Imos a votar a favor. Segunda credes, segunda quenda, alguén? Bueno, votos a favor da moción do BNG sobre a Casa de Máquinas. Tendo que por unanimidade. Sí, bueno, por unanimidade, vale.
Pasaríamos a seguinte moción que de Compostela aberta para a adhesión do Concello Rede Internacional de Cidades da Infancia. Se faz defensa, Manolo. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde de novo. Moi brevemente, desde que no ano 91 Francesco Tonucci publicara en castelán a súa obra máis recoñecida, A cidade dos nenos, foron moitos os profesores, as profesoras, pero tamén profesionais de outros ámbitos como arquitectos, urbanistas, tamén alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, que atoparon nel non só unha referencia modélica do seu traballo desde finais dos anos 70 en Italia, particularmente na rexión de Reggio Emilia, sino que foi unha permanente, e sigue sendo unha permanente fonte de inspiración para ver as cidades doutra maneira, para construílas, para planificalas, pensando fundamentalmente nos nenos e nas nenas, porque desa forma as faríamos moito máis humanas e amigables. Esa experiencia de Tonucci, na actualidade, que partiu, sabemos todos, da cidade de Fano, que é a súa cidade de nacimento, dou lugar á creación dunha ampla rede internacional de cidades da infancia, non só en Italia, sino tamén en Europa, en América Latina e en todo o mundo. No conxunto do Estado español, en este momento, hai aproximadamente unhas 70, son unhas 70 cidades ou concellos que forman parte desta rede. A Deputación de Pontevedra e 14 municipios da provincia veñen de adherirse á mesma, seguindo precisamente o exitoso precedente da capital provincial de Pontevedra. Tamén a Diputación Provincial de A Coruña aprobou recentemente unha iniciativa similar deste grupo. As entidades e as corporacións adheridas a esta rede non só se comprometen a impulsar relacións de intercambio de experiencias entre todas as cidades, a promover políticas públicas de actuación nos espazos urbanos en beneficio das persoas e buscando sempre o seu papel protagonista nas cidades en relación cos coches, a peatonalización ou as limitacións urbanísticas e de tráfico para facelas desta maneira moito máis humanas, sino tamén a crear instrumentos de participación como son os consellos municipais da infancia, para que os cativos e as cativas tamén teñan voz sobre a cidade que desexan ou poñer en marcha iniciativas moi desenvoltas en moitos lugares, como son os chamados camiños escolares seguros, para retomar as rúas e as prazas e que os nosos nenos e nenas podan volver camiñando ás escolas. Bueno, pois sobre esta base, a proposición que facemos, a proposta que facemos é acordar, se así o consideran, que o Concello de Santiago de Compostela se adira oficialmente á Rede Internacional de Cidades da Infancia, impulsada e presidida por Francesco Tonucci, e en segundo lugar a promover a creación do Consello Municipal da Infancia e a continuar desenvolvendo a iniciativa dos camiños escolares seguros, que en Santiago, como saben, chamamos Cole Camiños, tal e como promove esta rede internacional que preside Francesco Tonucci. Gracias, Manolo. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Benvida sexa esta moción de Compostela Aberta, que recoñece o valor da aplicación dun modelo de cidade que, como comentaba agora o concelleiro, foi o que elixiu no noso caso o Bloque Nacionalista Galego na cidade de Pontevedra, inspirado en parte na obra citada de Tonucci, A cidade dos nenos, que se complementou cun desenvolvemento urbano a escala das persoas para lles devolver os espazos propios. Parecenos ben, polo tanto, favorecer o intercambio de experiencias entre as cidades da rede e promover políticas públicas de actuación nos espazos urbanos en beneficio das persoas para gañar calidade de vida e fomentar tamén hábitos de relación social. Na segunda parte da moción faise referencia á creación do Consello Municipal da Infancia, cousa que nós tamén
tamén imos desde logo apoiar e que nos parece unha cuestión de interese, pero quero aproveitar para destacar tamén que o que tería que ser prioritario sería a posta en marcha do outro Consello, o de Consello de Educación, que eu agardo que poida estar o antes posible, porque o que é certo que hai moitas cuestións que teñen que ver non só co inicio do curso escolar, sino con moitas das cuestións que preocupan a comunidade educativa que se deberían abordar nese Consello. Por tanto, parecenos ben que se cree ese Consello Municipal de Infancia e pareceríanos mellor que se convoque antes posible e que se constitúa o Consello Municipal de Educación. Gracias, Rubén. Mila, a súa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Efectivamente, o proxecto desta rede internacional de cidades da infancia tivo a súa orixe da man de Francesco Tonucci en 1991. Un proxecto que traballou cara a unha filosofía nova de goberno da cidade, tomando os nenos como parámetro e como garantía das necesidades de todos os cidadáns. Reflexións como que o xogar nas rúas non é necesario compralo como xoguetes, ou que hoxe a cidade volveuse ese bosque hostil un lugar cada vez máis inaccesible para as nenas e os nenos, ou incluso a outra reflexión que dice que as nenas e nenos volvan ás rúas é unha forma de devolverlle a vida aos barrios, son reflexións que vemos con agrado e podemos compartilas. A este respecto, pretender promover políticas públicas de actuacións na nosa cidade en beneficio das persoas e a participación das nenas e nenos parécenos acaído, porque o Grupo Municipal Socialista tamén cree que garantizar as necesidades da poboación infantil é garantizar as necesidades do resto da poboación. Sí que nos gustaría, de todos os xeitos, apuntar dende aquí a existencia tamén do programa Cidades Amigas da Infancia, un programa que é unha iniciativa internacional de UNICEF para mellorar o benestar das nenas e nenos a escala local, impulsando o desenrolo de políticas municipais que favorezan a aplicación da Convención sobre os Dereitos do Neno, promovendo a participación infantil e o traballo en rede entre as entidades locais. Un programa que xa conta con máis de 12 anos de existencia e máis de 100 municipios recoñecidos co selo de Cidades Amigas de Infancia. E, polo tanto, o Grupo Municipal Socialista solicita dende aquí a posibilidade de que se poida estudar a integración tamén nesta rede. Consideramos que a inclusión nunha non ten por que excluir a outra. Así pois, reitero, pedimos que se estude tamén esta posibilidade. De calqueira xeito, nos apoiaremos a moción que hoxe se trae aquí. Moitas grazas. Moitas gracias, Mila. Por parte do Partido Popular, señor Agustín. Moitas gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, este grupo pregunta se sería posible votar por puntos. Bueno, non teño tampouco inconvinte en decir por que queremos votar por puntos. Se vai na liña do que suliñou a compañeira Mila. Tivemos ocasión de debater isto na Deputación da Coruña. Nos, con todos os respectos para o señor Tonucci, queremos que existe un marco acaído para estar neste tipo de iniciativas, que sería a iniciativa auspiciada pola UNICEF, onde están 115 concellos españois, entre eles Madrid, dende o 2008, e, por certo, Barcelona, que acaba de incorporarse. Polo tanto, nos, de poder votar por puntos, votaríamos en contra do primeiro punto, porque, insisto, nos creemos que, ao final, o que se está aquí é apoiando a iniciativa dunha persoa con todos os respectos e con todas as referencias pedagóxicas deste ciudadano italiano, pero en todo caso é a súa organización. Creemos que existe unha organización con ámbito, digamos, co paraguas da UNICEF que podería perfectamente recoller este tipo de iniciativas e, lóxicamente, de poder votar por puntos, hubiéramos votado positivamente o segundo, puesto que, como gustaríame lembrar neste salón de plenos, os colecamiños, aínda que non tardaron vostedes en poñer nesa iniciativa o selo de Compostela Aberta, foi unha iniciativa traballada, preparada
e pois deixada absolutamente preparada para iniciar a súa posta en marcha polo señor Sánchez Brunete. Por lo tanto, votaríamos lóxicamente a favor. O importante é que é unha medida que beneficia aos nosos nenos e as nosas nenas. Por lo tanto, en caso de non poder votar por puntos, nos imos absternos. Segunda quenda, señor Dios. Bueno, eu quero agradecer as intervencións do BNG e do Partido Socialista. É de xustiza recoñecer o traballo feito en Pontevedra e mesmo é de xustiza recoñecer o papel que Pontevedra representa na rede internacional de cidades da infancia en este momento, e non vou a ser eu quen o negue, todo o contrario, non? Tamén é de xustiza recoñecer que Santiago dou pasos importantes en outros momentos na liña do que defendía Tonucci no libro A cidade dos nenos, non? Aclarar que efectivamente están previstos poñer en marcha ao longo deste curso 3 órganos de participación educativa. Un é o Consello Escolar Municipal, do que falaba Rubén concretamente, outro é o Observatorio Municipal da Convivencia Escolar e, por último, o que imos a promover, que é a creación do Consello Escolar, o Consello Municipal da Infancia, perdón. Aproveito para anunciarlles, aínda que creo que xa é coñecido, que Francesco Tonucci estará en Santiago acompañándonos o próximo día 23 deste mes de setembro e participará, lóxicamente, nunha recepción oficial aquí no Concello. Pola mañán logo se reunirá no Salón de Plenos con cativos delegados dos distintos colexios públicos para explicarlles precisamente que é un Consello Municipal da Infancia e, por último, pronunciará pola tarde unha conferencia pública aberta no Museo das Peregrinacións e da cidade, na Praza de Praterías, ao que vos convido a todos os actos, lóxicamente, para que participen. Respecto da intervención de Mila do Partido Socialista, tamén eu quero recoñecer e agradecer o seu apoio. Non hai ningunha contradición, o dixen na Diputación e o volvo a repetir hoxe, en relación coa iniciativa promovida por UNICEF. Eu anuncio xa que se o Partido Popular ou o Partido Socialista propoñen a este pleno unha moción ou unha proposta relacionada coa adhesión a esa rede inspirada e promovida por UNICEF, o voto de Compostela Aberta, o voto deste grupo vai a ser completamente favorable, vamos a apoialo. Non hai ningunha contradición entre formar parte da rede internacional que preside Francesco Tonucci, que, insisto, é unha obra de inspiración personal, pero que hoxe agrupa a moitísimas cidades e concellos en todo o mundo, non só en Italia, e desborda xa o propio plantexamento orixinal que el desenvolveu en Fano e en Reggio Emilia durante moitos anos. Polo tanto, non vexo contradición e eu animaría a que esta proposición ou esta moción seña aprobada por todos. Eu o agradecería e creo que Francesco Tonucci tamén. Gracias, Manolo. Algo que engadir, Rubén, algo que engadir, Mila, Agustín, algo que engadir. Bueno, pues enténdese que a moción votase conxuntamente, sin separación por puntos. Entón, pasamos a votación, señor secretario. Pues votos a favor entonces da moción presentada por Compostela Aberta. Votos a favor. Gracias, entendo que son 14. Abstencións. Gracias, 8. Gracias. As mocións que figuran agora en tercer lugar, unha do BNG, outra Compostela Aberta e outra do PSOE, foron reducidas a un texto único que entendo, señor secretario, que é un modelo moción, non? Sí, non sei, a señora concelleira díxome se podía de Compostela Aberta centrar o tema, pero vamos, é unha... De todas maneiras, pode dar lectura á resolución e se quer algún grupo facer unha intervención sobre a mesma, pois pode
pode facelo. Se dá lectura á resolución... Si, da parte dispositiva nada máis. Sí. Vale, de acordo. Bueno, de acordo co expresado na Xunta de Voceiros e na reunión desta mesma mañá, pois o acordo en relación con esta moción sería o seguinte: en orde a garantir o dereito ao acceso na sanidade pública universal, o Pleno do Concello insta a Administración Pública correspondente a que se facilite e agilice o trámite de empadronamento necesario para a admisión das persoas no Programa Galego de Protección Social e da Saúde Pública. Asemade, o cumprimento da normativa que permite que os 183 días residindo en Galicia poidan ser sustituídos por un informe de profesionais de traballo social. Segundo, o acompañamento efectivo por parte dos servizos sociais nos casos requiridos ao longo das diferentes bases dos procesos que integran a adecuada atención sanitaria por parte do Servizo Galego de Saúde, naqueles casos nos que os dispositivos de servizos sociais consideren a súa necesidade. E terceiro, a correcta instrucción e clarificación dos procedementos e a legislación vixente ao persoal social e administrativo, firmado por os 4 voceiros, representantes. Moi ben. Hai, ao non ser declaración, que entendo que é unha parte resolutiva con moción, si se abre unha mínima quenda, se alguén quer facer unha valoración sobre o texto. Rubén, algo que engadir? Mila? Serei moi breve, moitas grazas. Serei moi breve, pero non quería deixar pasar a ocasión para decir que, este documento xa o temos todos presentado como moción, pero que este documento para nós non ten máis que o obxectivo que abundar no que este grupo municipal xa manifestou e reiterou ao longo de outras iniciativas presentadas con anterioridade no senso da limitación e do deterioro que ven sufrindo o dereito á saúde por mor da modificación da Lei 16/2003 de 28 de maio. Quería lembrar, de feito, que con data 1 de outubro este grupo municipal firmou unha moción que se trouxo a este pleno e nós sinalamos xa naquel momento a vulneración que nós entendíamos que se estaba a producir no dereito á saúde das persoas que quedan afastadas do sistema, persoas nunha situación de enorme desamparo. E tamén quero lembrar que naquel momento manifestamos a nosa concordancia cos discursos defendidos xa daquelas polos integrantes da Rede Galega de Defensa do Dereito á Saúde. Polo tanto, o documento que hoxe se presenta para nós non é máis que un refrendo daquelo que os socialistas temos manifestado sempre con toda claridade e contundencia, que non é máis que nós mostramos o noso absoluto desacordo co mencionado Real Decreto Lei. Así pois, adherímonos a este documento, non pode ser de outra forma. Gracias. Gracias, Mila. O Partido Popular quere facer algunha valoración respecto ao texto? Concha. Boa tarde de novo. Si, eu quería contextualizar un pouco os acordos que aprobamos. En Santiago de Compostela viven 3.624 persoas estranxeiras e coñecemos a situación de vulneración de dereitos que padecen moitos dos nosos veciños e veciñas inmigrantes, provocado xustamente pola expulsión do Sistema Nacional de Saúde e as barreiras que sufren a modo de requisitos administrativos e socioeconómicos para incorporarse ao Programa Galego de Protección Social da Saúde Pública. Por iso, no Concello de Santiago, facilitamos o empadroamento das persoas migrantes e incorporamos cursos de formación para o persoal técnico e administrativo deste Concello. En concreto, neste mes e no seguinte desenvólvense 2 cursos: autorización de residencia para inmigrantes e acceso aos dereitos de saúde para a población migrante. Tamén isto motivou que este ano asináramos un convenio de colaboración coa Organización Médicos do Mundo para denunciar situacións de vulneración e para facer acompañamentos no proceso de acceso aos dereitos de saúde e servizos sanitarios dos nosos veciños e veciñas excluídos do Sistema Nacional de Saúde. E hoxe convidamos e facilitamos que a Rede Galega da Pobreza, a Rede Galega en Defensa do Dereito á Saúde achegara esta moción e a adopción destes acordos a este pleno. Moitas gracias, Concha. Entendese logo aprobado o texto asinado polos 4 grupos por unanimidade e quedarían 3 mocións
Para rematar a sesión do día de hoxe, dúas do Partido Popular e unha do PSOE. A primeira do Partido Popular ten que ver ca elaboración e aprobación dunhas novas bases para a contratación da Dirección Xerencia do Auditorio de Galicia. Quen fai defensa? María Antón. Pois boas tardes de novo. Como lembrarán novamente todos vostedes, no pleno do pasado mes de xuño, a través dunha iniciativa do Grupo Popular, aprobouse un acordo mediante o que se propoñían revisar determinados extremos das bases para cubrir a vacante do posto de director xerencia do Auditorio de Galicia. Si ben é certo que o propio señor alcalde, aparte de invitarnos a quitar aquela moción no seu momento, xa dixo que ia levantar ese acordo, fose cal fose o seu resultado. Pois ben, hoxe volvemos aquí, xa que o proceso dalle a oportunidade de rectificar, de correxir o erro cometido no pasado e de iniciar realmente un camiño que nos entendemos que o que se busca é que tan vostedes fan gala de colaboración e consenso, que precisamente consensuar as bases novamente no seno do que nos entendemos que debería ser o principio deste proceso, que é o Consello Rector do Auditorio. Xa recoñecimos no seu día e seguimos recoñecendo hoxe o dereito do Goberno no momento para este posto, pero consideramos que realmente si o Consello Rector do Auditorio ten algún sentido, precisamente é aprobar esas bases, porque como xa dixemos no seu día nos propios estatutos do Auditorio de Galicia, se di que aprobar o cadro e as bases para a contratación do persoal do Auditorio, así como a retribución do mesmo, é unha das súas competencias e funcións. E, lóxicamente, o director xerente está dentro dese cadro de persoal do Auditorio. Polo tanto, eu considero que o Goberno debería de reflexionar por que tiveron o fracaso no concurso que acaba de rematar ou que rematou o 19 de xuño sen que nada se tivera feito desde ese momento e traballar, como decía antes, no camiño do consenso co resto dos grupos parlamentarios que temos representación nos organismos públicos municipais. Nada máis, moitas grazas. Gracias, María Antón. Goretti. Se o BNG, como é lóxico, está a favor de realizar con carácter urxente unhas novas bases para convocar esa praza na Dirección Xerencia do Auditorio. Entendemos que o proceso que se levou finalmente foi negativo e que temos que intentar cubrir canto antes esa praza e facelo da maneira mellor posible, non? Tamén coincidimos, tamén o dixemos aquí naquele momento, que se podía usar o método de libre designación, que será unha opción, ou que se podían convocar unhas bases, e tamén coincidimos neste caso na idea de que se debería de implicar o Consello Reitor do Auditorio. O que non se fixo no seu momento por falta de vontade política, é certo que agora se pode corrixir, parece lóxico que todo o mundo participe desa posibilidade, que se fagan esas bases e que se leven aí, seguramente que non habería ningún problema, xa digo, porque hai unhas criterios, mas é simplemente unha cuestión de existe o Consello Reitor de Auditorio que se faga de maneira consensuada e, por tanto, solicitamos que isto sí que se faga canto antes. Imos apoiar esta proposta, esta moción do Partido Popular neste sentido. Entendemos, ademais, que é necesario por intentar dar unha estabilidade a propostas culturais que son fundamentais para a cidade. É certo que o persoal do auditorio, tamén o queremos recoñecer públicamente, continúa a traballar e fai todo o que pode para suplir carencias e dificultades que provocan esta situación de interinidade que desde a nosa perspectiva non se debe manter máis, que se debe de intentar solucionar canto antes. Gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde, compañeras e compañeros da corporación. Efectivamente, hai aproximadamente xa 3 meses que se debateu unha moción similar aquí no pleno. O que aconteceu neste tempo foi precisamente que o concurso, tal e como estaba configurado, quedou deserto porque as persoas que se presentaron non cumprían os criterios que marcaban as bases. Nos, dende logo, tamén estamos de acordo e asumimos o dereito do goberno, o nomeamento e o cesamento dese posto, di claramente o regulamento orgánico do goberno, pero o que tamén estamos convencidos é de que a selección é outra cousa diferente.
Polo tanto, nos entendemos que o proceso de selección, tendo en conta como está redactado o artigo 55 e o artigo 64 do referido Regulamento Orgánico de Goberno e Administración do Concello de Santiago de Compostela, entendemos que é de aplicación o artigo 13 e o artigo 60 do Estatuto Básico do Empregado Público. Polo tanto, por unha banda, a designación deste directivo profesional ten que atender a principios de mérito, capacidade e criterios de idoneidade, tense que levar a cabo mediante procedimentos que garantan a publicidade e a concurrencia, e os órganos de selección nos entendemos que teñen que estar excluídos o persoal de designación política, os funcionarios interinos e o persoal eventual, que é o que marca o Estatuto Básico de Empregado Público. Tendo en conta que os estatutos do Auditorio de Galicia, no seu artigo 14, que fan referencia á selección do persoal, establecen que as bases da convocatoria, así como a composición da Comisión de Selección de Persoal, teñen que ser aprobadas polo Consello Rector seguindo criterios análogos aos establecidos na Administración Municipal, sometida ao Estatuto Básico de Empregado Público. Para nós é evidente que quen ten que aprobar as bases e quen ten que aprobar precisamente esa Comisión de Selección de Persoal ten que ser o Consello Rector do Auditorio. Pero con independencia da nosa postura, que xa foi claramente expresada no pleno de xuño, o que sí é certo é que atopámonos nun precedente neste Concello. O precedente deste Concello foi a selección do director xerente da empresa Incolsa. Por lo tanto, sen entrar en debate sobre as competencias, nos entendemos que a maneira en que se seleccionou a xerente da empresa Incolsa, pois supuso para nós o cumprimento do artigo 60 do EBE, e, polo tanto, nos non vemos ningún tipo de problema para que nesta ocasión se faga exactamente o mesmo. É un precedente que funcionou neste Concello, e, polo tanto, nos nese sentido imos votar a favor desta moción do Partido Popular, pero non sen antes facer un recoñecemento á persoa de Silvia Modia, que é quen leva todo este tempo desenvolvendo as funcións da xerencia, porque efectivamente non está cuberto o posto. Mais nada, moitas gracias. Branca, na súa candidatura. Bueno, boas tardes. Con vostela aberta vai votar efectivamente a favor, non porque fixemos os deberes inmediatamente despois do día 19 de xuño, día 22 de xuño, convocamos un encontro aberto co sector para avaliar a situación. Temos xa as modificacións que plantexamos xa aquí neste pleno, que levaremos efectivamente a Consello Reitor. Son 5 modificacións, porque consideramos que efectivamente as bases eran realmente moi exixentes, entón consideramos que hai o mellor que disminuir a experiencia específica en centros culturais que aparecía no punto 4 do apartado C dos requisitos, que había que transferir agora o punto 4. Bueno, considero que María, por exemplo, coñece perfectamente o que son as bases non da convocatoria para a provisión do posto, non, que foron publicadas no BOP. Consideramos que efectivamente as competencias idiomáticas, en vez de estar nos requisitos, pois estarían mellor colocadas o mellor nos méritos avaliables, nas bases, que habría o mellor que especificar por tramos a escala de puntuación dos méritos avaliables e non por grupos, como apareceu nestas bases, que poderíamos nomear a totalidade dos membros do tribunal, e que deberíamos tamén ampliar a publicidade das bases non só nos medios de comunicación, como aparecía reflectido no texto non de maio, sino que poderíamos apoiarlo en portais sectoriais específicos que moven ese tipo de información, non? E así poder recoller moitas máis propostas, porque realmente nos, como todos os grupos, o que queremos pois atopar a mellor candidata ou o mellor candidato para un posto efectivamente tan importante para a cultura municipal, non? Como é o da Dirección Xerencia do Auditorio, que nos consideramos que ten que ser a través dun proceso participado, non?
agardamos que no próximo Consello Reitor que convoquemos pois coñecer as achegas concretas que vexo que non aparecen referenciadas no texto da moción, non? Acreditamos efectivamente que tedes ideas moi concretas sobre as bases e introduciremos, non, de forma colaborativa, tal e como facemos tamén co sector a través de encontros abertos. Sobre o sometimento das bases o Consello Reitor, nos asumimos que neste momento é positivo, non? É positivo sumar, pero por moito que se repite, a competencia da selección do posto e do nomeamento do posto non é do Consello Reitor, é da Xunta de Goberno, e así nos apoiamos e así o explicamos, non? No Consello Reitor, baseando nos artigos 127 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, e tamén no seu artigo 130.2, que di que o nomeamento e o cese dos titularidades dos órganos directivos da Administración Municipal é competencia da Xunta de Goberno, e máis no 130 di que terá en consideración de órganos directivos os titulares máximos dos organismos de dirección, dos organismos autónomos, como é o caso do Auditorio de Galiza, e das entidades públicas empresariais locais. Non hai dúbida, consideramos que hai que sumar, hai que abrir, e, bueno, por último tamén quero lembrar que o Auditorio de Galicia ten unha xerente que é Silvia Modia, que desenvolve o seu traballo e as súas competencias perfectamente, que o fixo con moitas corporacións en diferentes mandatos, e que non é ningunha situación de anormalidade, porque sucedeu con moitos gobernos municipais, e o equipo de auditorio é un equipo solvente, e penso que está claramente exposto a situación da cultura municipal nestes últimos meses, que hai unha total normalidade no que é a xestión dos equipamentos de referencia, non, como o auditorio e o teatro principal. Entón, gústame remarcar iso, non, que hai unha directora xerente do auditorio, pero nos acreditamos que o proceso ten que ser participado, e reitero que sí que votamos a favor, e que no próximo Consello Reitor gustaríanos recibir esas achegas concretas como as que hoxe trasladamos, non? Sobre as bases antigas, non? Gracias, Branca. María Antón. Sí, tan só tres cousas moi breves. Sobre as achegas que vostede falaba que non se facían nesta moción, evidentemente as achegas as fixemos cando fixemos a moción no mes de xuño. Decíamos por que esas bases considerábamos que non eran útiles. Entón, se vostede me está dicindo que mudou as bases, non podemos facer unhas achegas a unhas bases que descoñecemos porque están mudadas. Entón, o primeiro será poñer en coñecemento destes grupos as bases mudadas para saber se realmente esa muda vai cara ben ou cara peor, porque rebaixar os requisitos o mellor non é tan bo como vostede plantexa. Volvo a insistir en que vostede non debía de estar no pleno de xuño cando dixemos todo isto, porque xa nos recoñecimos que vostedes podían ter a valentía de nomear a alguén por o 127. O 127 non é para ter unhas bases, o 127 é un persoal de confianza que se nombra digitalmente. Si unha vez, perdoa, Blanca, que eu non... Estades ahora na intervención, non establecedes diálogo. Continúa, María Antón. Bueno, pois eso é unha posibilidade. Elexíxedes outro camiño, vale, pero entón con todas as garantías, con nula discrecionalidade e con nula implicación dos responsables políticos no tribunal, aparte de ter unha avaliación dos criterios avaliables, unha ponderación, mellor dito. E finalmente quero referirme ao persoal. Evidentemente que o persoal é profesional, por riba de todo. Tanto Silvia Modia como o resto da xente. Poñemos a Silvia Modia porque é a xerente en funcións, pero evidentemente todo o personal é profesional. Ninguén o dubida. E que funciona con normalidade? Pode ser. Pero o que é anormal é que vostedes estén 1 ano e medio sin xerente. Eso é que é anormal. Perdón. Bueno, pues entón, señor alcalde, case vamos a decir que non merece a pena convocar esta praza, porque se funciona con toda a normalidade, aforramos 63.000 euros ao ano. Grazas. Branca, logo tes a túa quenda, Branca, non entredes no diálogo. Remataches, María Antón? Vale.
Algo que engadir, Goretti? Paco, algo que engadir? Branca, é a túa quenda se queres falar agora. Que ten que ser un proceso participado e que efectivamente que nos estatutos do auditorio é unha competencia que non vai nesa liña, non? Nos tamén acreditamos que sería correcto non facer certas modificacións nos estatutos do auditorio. Efectivamente nos traballamos sobre as bases anteriores, sobre o texto das bases anteriores, e houve un encontro aberto o día 22 na sala circular do auditorio de Galiza, aberto a todos os que quixeron vir e plantexar que posibles modificacións e como podíamos mellorar, non? Penso que traballamos inmediatamente a nosa liña sobre o que é a Dirección Xerencia do Auditorio de Galicia está moi clara dende que aparece no noso programa electoral, non? Que ten que ser a través dun proceso participado. Reiterar que no próximo Consello Reitor, pois, en proceso de colaboración, asumiremos, pois, co texto que traballamos e que xa incorporou esos novos requisitos, non? Pois construiremos entre todos, como estades plantexando na moción. Penso que non hai nada máis que plantexar, máis que imos a votar a favor e explicar o que estivemos facendo, non? Dende que rematou o proceso o día 19. Gracias, Branca. Entendemos o debate rematado e entendemos que hai consenso total sobre a iniciativa do Partido Popular e votos favorables. Señor secretario, unanimidade. Pasaríamos a segundas mocións do PP, a penúltima da sesión, que ten que ver sobre a publicación de informes xurídicos sobre a adxudicación do servicio de comedores escolares. María. Grazas, alcalde. Boa tarde de novo. Hoxe traemos ao pleno unha cuestión que xa reclamamos por todas as vías, que nos foi posible, que naturalmente non responde a un capricho, e máis deriva dun primeiro acordo adoptado pola Xunta de Goberno que vostedes compoñen. E voume manifestar no mesmo sentido no que o fixen nas mesas de contratación para que se transparentar que isto non é un teatro, é exactamente unha necesidade de solicitar algo por unha vía, xa que a outra parece que non funciona. Con carácter previo, debo indicar que hai un erro no texto da moción e onde se fai referencia á Xunta de Goberno de 2 de decembro, quere decir 20 de novembro. O pasado ano, no marco do procedimento de licitación do servicio de comedores escolares, todas as empresas que se postularon como candidatas retiraron as súas ofertas. Entre elas, a que resultou adxudicataria agora do servizo para este curso e, curiosamente, tamén a que si prestou o servizo durante o curso pasado. Iso sí, todo isto estaba rodeado dunhas condicións a lo menos extraordinarias, porque extraordinaria foi a decisión de darlle o servizo a quen acababa de retirar unha oferta, extraordinarias foron as figuras contractuais empregadas para facelo ou as non figuras contractuais. Extraordinario foi que a empresa prestase o servizo a un precio máis elevado que o que viña percibindo pola prestación do mesmo servicio, e moi extraordinario, rozando a extravagancia, que o Concello asumise o sobrecuste con toda alegría. Como vostede coñece, a normativa en materia de contratos do sector público establece que a retirada dunha proposición ou candidatura nun procedimento de adxudicación é unha das causas que pode conlevar a prohibición a esa empresa para contratar coa Administración. A apreciación desa prohibición, o seu alcance, a súa duración, determínase atendendo á concorrencia dunha ou varias das seguintes condicións, que son 3. Dolo ou culpa na empresa, na súa actuación, e ou dano causado aos intereses públicos. É certo que a culpa ou a mala fe da empresa puidera ter unha interpretación subxectiva, aínda que, neste caso, sobre todo é difícil de soster, porque tal culpa ou tal mala fe habería de analizarse á luz das alegacións que presentou a empresa como causa de retirada, que foi que non temos medios, pero durante todo o curso, a outro precio máis elevado, si tivo medios, xa que logo é difícil non ver culpa ou dolo. Pero, en todo caso, se aquí coupese unha lectura máis ou menos subxectiva, que o dubido, non cabe na condición de ter causado un dano aos intereses públicos, neste caso, ás arcas municipais, porque iso é algo constatable e obxectivo. Con bo criterio, cando digo bo é o que se tiña que facer, nesa Xunta de Goberno de 20 de novembro de 2015,
fai case un ano, acordaron o seguinte, e leo literalmente: a documentación que se aporte acordaron requirir ás empresas Catering Pérez Rojas SLU, Villasenín S.A. e Serunión S.A. que acrediten documentalmente as razóns que motivan a súa decisión de retirada das súas proposicións a esta licitación, aos efectos de xustificar que non se trata dunha retirada indebida. A documentación que se aporte por estas empresas será obxecto de valoración xurídica para determinar se concorren ou non os supostos do referido artigo que fai antes referencia, e na súa virtude se procede ou non a declaración de prohibición de contratar co Concello de Santiago. Isto viña acordado do 20 de novembro. Bueno, á vista de que non se cumpría, este grupo solicitou en diversas ocasións o informe xurídico, que tamén interesou, por certo, a intervención municipal. Ben, e que aconteceu? Que omitiron de xeito flagrante este paso no procedimento, emitir unha valoración xurídica sobre a retirada das ofertas que determine as consecuencias ou non é moi sinxelo. E o lóxico, o prudente, o riguroso sería ter feito esta valoración antes de contratar a unha desas empresas. Parece que sí. Non lle dá certo grau de nerviosismo pensar que a empresa que presta o servizo puidera estar incursa nunha prohibición de contratar? Non lle preocupa á propia empresa o prexuizo que pode supor para eles que se declare esta situación? Coñece vostede en realidade a responsabilidade que sería para o Concello no caso de estimarse que concurre esa causa? Eu estaría preocupada, pero se vostede non está preocupado, isto é porque ou vostede ou todos saben que non se vai estimar a prohibición de non contratar, pero poñelo por escrito, fundamentado, é farto difícil. A omisión deste informe xurídico, acordado por vostedes, reclamado por este grupo en todas as mesas de contratación que se celebraron para resolver o servizo de comedores e solicitado, como dixen, pola intervención municipal, é o que capta maior atención, se cabe, sobre a tramitación, aínda que moita máis xa non pode captar este tema. Non vai prescribir o expediente, non se vai deixar caducar, porque canto caduque se pode reiniciar. Non o vou deixar dormir o sono dos xustos. Igual é que está sin iniciar. Pero mire, en aras de achegar rigor, transparencia, seguridade xurídica e tranquilidade a todas as persoas que están involucradas neste procedimento, presentamos, o Grupo Popular presenta para consideración o seguinte acordo: que o Pleno inste ao correspondente órgano de goberno que faga público a maior brevidade, en todo caso antes de que remate este mes, que xa empezou o servizo o cole, o informe xurídico no que se analizan e valoren as circunstancias e consecuencias de retirada no seu momento da empresa que vende resultar adjudicataria o servizo de comedores nos centros escolares que dependen do Concello e resolva con carácter inmediato o expediente administrativo aberto a tal efecto. Máis nada, moitas grazas. Gracias, María. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, imos votar favorablemente esta iniciativa porque estamos de acordo co coñecemento dese informe. O que nos parece máis discutible que a formulación para solicitarlo sexa en formato dunha moción neste pleno. Paco. Gracias, señor alcalde. Nós tamén imos votar a favor porque entendemos que efectivamente, mentres non se coñeza ese informe xurídico que con toda seguridade ten que estar xa elaborado, do que segundo o artigo 42 do regulamento do pleno o período para presentar ese informe son 15 días con carácter xeral, e no caso de que sexa un asunto especialmente complexo pois non excederá de 30 días, pronto vai facer un ano. Polo tanto, da cuestión, polo tanto, nos entendemos que efectivamente o informe xa ten que estar feito, nos queremos ter coñecemento do mesmo e polo tanto nos imos votar a favor desta moción. Estou convencido ademais de que agora a intervención do concelleiro responsable de Compostela Aberta pois vai presentar en riba da mesa o informe e con toda seguridade non nos vai decir que nos próximos días o imos ter. Moitas gracias. Señor Manolo Dios. Moitas saque el grazas. informe. Simplemente para anunciar tamén o noso voto favorable a esta moción de proposta de acordo no seu apartado resolutivo, e facemos propio polo mesmo o anunciado polo xefe da área da asesoría xurídica do Concello na propia mesa de contratación, e que María Corral coñece perfectamente, na que ela estaba presente, e tamén do acordo polo manifestado por min mesmo
na propia mesa de contratación, na citada mesa de contratación, o compromiso de demandar o citado informe xurídico. Polo que eu sei, en este momento, estará efectivamente tal e como propón a proposta de acordo antes de que remate o mes de setembro. Moitas gracias. María. Moitas grazas por atender e moitas grazas aos grupos por apoiar, máis nada. Algo que queran engadir? Enténdese que por unanimidade. E a última moción é do Partido Socialista sobre a prórroga dos contratos de arrendamento ás vivendas de protección oficial do Grupo de Vivendas de Belvís. Paco. Sí. Hai unha emenda do noso grupo presentada polo Rexistro. Nesta moción? Sí, sí. Sí, sí, sí. Hai unha emenda do Partido Popular número 272 do 14 de 9 de 2016 que en todo caso lle corresponde aos poñentes aclarexar no debate si a asumen ou non asumen. Eso, señor Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde, xa prácticamente casi boa noite. O primeiro gustaríame saudar a Benito González e a María Rodríguez, dous veciños de Belvís afectados por esta situación, legítimamente preocupados, porque les saben perfectamente que lles queda menos dun ano, en principio, se se mantén a situación que imos plantexar agora, menos dun ano de permanencia no seu fogar. Ese é o motivo, por eles e por os outros veciños e veciñas, polo que presentamos esta moción. Entre os anos 1990 e 2000, o Concello de Santiago asinou 3 convenios co Instituto Galego de Vivenda e Solo que permitiron a construción de 4.200 vivendas de protección oficial na nosa cidade. Delas 1.700 vivendas se construíron en 7 polígonos e foron promovidas polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. 2.500 restantes foron construídas en outros 8 polígonos e foron promovidas, neste caso, pola empresa municipal de vivenda Emuvisa. O de Belvís é un dos realizados polo Instituto Galego de Vivenda e Solo, con 76 vivendas previstas, das que foron executadas 67, e destinadas a un programa de vivenda de protección oficial en réxime de aluguer, sendo entregadas as mesmas no ano 2007. Esta promoción contiña textualmente a cláusula seguinte: os contratos de arrendamento terán unha vixencia de 5 anos prorrogables por períodos anuais ata un máximo de 10 anos. O objetivo daquela promoción era sentar a familias novas á espera de estabilidade da súa situación económica e a posibilidade de, con mellores ingresos do traballo, poidesen ben adquirir unha vivenda ou ben alugala no mercado libre. Lamentablemente, a crise económica do 2008 cambiou dramáticamente as perspectivas destas familias e de tantas outras. Incrementouse o número de persoas en traballo, os parados de longa e moi longa duración, así como o número de fogares nos que ningún dos seus membros tiña traballo. A consecuencia disto é que estas familias das que hoxe estamos a falar, nalgúns casos non tiveron a posibilidade real de estabilizarse económicamente e, polo tanto, de adquirir outra vivenda. A situación destas familias exixe hoxe que se habiliten nos seus contratos unha prórroga que vaya máis aló dos 10 anos que contemplaba a promoción orixinariamente, sempre que sigan cumprindo, lóxicamente, os requisitos exixibles de circunstancias personais, económicas e de necesidade de vivenda. Debemos sinalar que a dicción da citada cláusula é subsumible, pero non coincidente coas obrigas que establece actualmente o decreto 253/2007 de 13 de decembro de réxime xurídico do solo e das edificacións promovidas polo Instituto Galego de Vivenda e Solo, que establece no seu artigo número 25 os contratos de arrendamento terán unha vixencia de 5 anos prorrogables por períodos anuais. No artigo 26.1, referido á promoción de vivendas en aluguer, dispón que se promoverá a construción de edificios de vivendas de protección oficial de promoción pública destinados a satisfacer as necesidades de vivenda de colectivos determinados para a súa adxudicación en réxime de aluguer. Polo tanto, a dicción da mencionada cláusula das vivendas de Belvís require interpretación á luz da normativa citada da Xunta e dos principios xerais do dereito, interpretados estes polas recentes sentenzas do Tribunal Supremo de 8 de novembro de 2012, 17 de xaneiro de 2013 e a sentenza 591/2004 de 15 de outubro dese ano, respecto da observancia do principio de non modificación das circunstancias que deron lugar ao contrato. Esta última sentenza dispón que a actual crise económica de efectos profundos e prolongados de recesión económica poderá ser considerada abertamente como un fenómeno de economía capaz de xerar un grave trastorno ou mutación das circunstancias e, por tanto, alterar as bases sobre as cales se iniciou o desenvolvemento das relacións contractuais que se estableceron.
Non podemos permitir que estas familias teñan unha espada de Damocles sobre o futuro do seu fogar, pendentes de celebración dunhas eleccións, da constitución do Parlamento, da toma de posesión do presidente da Xunta e da correspondente formación do goberno, cheos de inquietude con respecto ao que vai acontecer co seu teito, cos seus fillos e coa súa familia. A normativa actual da Xunta admite a prórroga destes contratos. A interpretación última da xurisprudencia sobre a afectación económica das causas sobrevidas aos contratos requiren destas a adaptación dos devanditos contratos e das obrigas das partes. Todo hilo permite que se modifique esa cláusula e que se lle asegure a estas familias de Belvís a estabilidade e a continuidade nas vivendas que acollen o seu fogar. Como consecuencia de todo isto e o obxecto de que esta situación non xenere máis incertidume nestas familias compostelás, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE presenta a seguinte proposta de resolución. Que o Pleno do Concello inste o Instituto Galego da Vivenda e Solo para que proceda a maior brevidade posible a revisar a cláusula de límite de prórroga de 10 anos para estes contratos de arrendamento de vivendas de protección oficial do polígono de Belvís e que, en consecuencia, se prorrogue o arrendamento das devanditas vivendas para aquelas familias que manteñan as condicións de necesidade de vivenda e ingresos máximos contempladas na normativa que regula o réxime de vivendas de protección pública. Nos, neste caso, non aceptamos a emenda do Partido Popular porque nos entendemos que alongaríamos innecesariamente a inquedanza destas familias. Entendemos que algo que a lei e a interpretación da xurisprudencia o permite facer unha resolución o antes posible para todos e todas elas. Moitas gracias. Gracias, Paco. Algo que engadir, Rubén? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Nos, en calquer caso, imos votar favorablemente esta iniciativa do Grupo Socialista. Entendemos que certamente existe un compromiso por parte do INGUS, como indica a emenda do Partido Popular, e entendemos que se vai a realizar esta prórroga sinalada na sentenza que invoca o principio rebus sic stantibus, polo que se entende que as estipulacións establecidas nos contratos teñen en conta as circunstancias que concorren cando se asinan, o que pode dar lugar a modificación das mesmas de se daren circunstancias especiais que o determinen, como entendemos que é o caso. Con independencia diso, pusimos votar favorablemente. Gracias, Rubén. Agustín. Teresa. Bueno, esta moción presentada por el Partido Socialista demuestra que el Partido Socialista en algunas cosas tiene cierto desconocimiento. Sigue hablando siempre de viviendas de promoción oficial cuando se trata de viviendas de pública. Bueno, las viviendas de Belvís se adjudicaron de una forma diferente al régimen general del artículo 200 del decreto 253/2007, porque en el artículo 2000 se regula la concurrencia para todo el mundo, y en este caso eran unas viviendas reservadas para menores de 35 años, es decir, precisamente porque eran unas viviendas reservadas para un colectivo determinado, se ponían unas condiciones específicas. Y las condiciones específicas eran que eran en 5 años, prorrogables por otros 5. Mientras que las de régimen general son por 5 años y luego se prorrogan anualmente sine die. Evidentemente la Xunta reconoce y sabe y se ha reunido con los vecinos y lleva trabajando en esto tiempo, que esta situación con la crisis económica ha cambiado, y por supuesto que ha cambiado, tiene la voluntad de modificar esta situación, pero no de modificar la situación de Belvís, tiene la intención de modificar todas aquellas promociones que están en esta situación. Por esta razón ha elaborado un decreto en el que se regulan las viviendas protegidas, su adjudicación, los locales de patrimonio del IGUS, el suelo destinado a la vivienda protegida y el registro de promociones de vivienda de la Comunidad Autónoma de Galicia, que desarrolla la Ley 8/2012 de Vivienda de Galicia. Este decreto ya ha superado la información pública. Si usted hubiera querido, lo hubiera podido ver. Y en este decreto, en su transitoria sexta, modifica precisamente esta situación para todos aquellos contratos, no solo los Belvís, que estén en esta situación. Y dice concretamente: los contratos de arrendamiento de viviendas de promoción pública adjudicadas en régimen de alquiler podrán ser prorrogados independientemente de las limitaciones temporales que se establecieran inicialmente, mientras las personas adjudicatarias sigan reuniendo los requisitos de ingresos establecidos para su prórroga. Es decir, solo los de ingresos, ya no los de 35 años, que por supuesto no cumplirían.
Por esta razón, nosotros proponíamos una enmienda, no una enmienda para revisar esta cláusula particular, sino una enmienda para agilizar al máximo el fin de la tramitación del decreto, que ya se ha visto con los vecinos, que se expuso a los medios, que está colgado en la página web de la Xunta y demás. En cualquier caso, para tranquilidad de los vecinos, nosotros vamos a votar a favor. En nuestra enmienda, además, incorporábamos la exigencia o la urgencia de unas obras de envolvente energética y de mejora de cubiertas que había propuesto o que se ha comprometido a trasladar a hacer el IGUS. Creemos que nuestra enmienda era mucho más completa. En cualquier caso, para tranquilidad de todos, vamos a votar a favor. Entendo que a emenda non aceptan a emenda do Partido Popular. Vale, que non o escoitara. Agora está escoitando a Teresa. O señor Duarte, a súa quenda. Moi boas tardes. O noso voto neste caso vai ser favorable, pero sí queremos facer unha reflexión acerca da necesidade de que haxa unha lei de vivenda que realmente poña no mercado vivenda de promoción pública para o luguer. Entendemos que neste momento é imprescindible dar unha demanda ás necesidades de vivenda da poboación. Neste caso eu comparto en parte a teoría de Teresa. Creo que sí é necesario que a medida de prórroga que se adopte neste caso vai acompañada dunha modificación legal que regule non só para un caso particular, sino para todo o país esa modificación. Por lo tanto, nos votaremos a favor da proposta como está, pero entendendo que hai que instar a facer unha modificación que dé cobertura para que esta situación non haxa que estar pedíndoa puntualmente. Con respecto ás obras de eficiencia enerxética, sí temos conversacións co IGUS continuamente e estamos ahora mismo na tramitación da licencia para poder cometer esas obras e que a empresa adxudicatoria pague as licencias. Por lo tanto, o diálogo durante este tempo co IGUS foi fluido e frecuente e o noso apoio á proposta, entendendo que sería lógico que se procedera á modificación da lei tal e como indicaba a representante do Partido Popular. Moi brevemente, de verdade, simplemente falar de que, bueno, estes mesmos contratos tiveron unha modificación unilateral por parte do Instituto Galego de Vivenda solo cando modificaron a condición de límite de idade. É dicir, iso se puido facer e non se fixo un novo decreto ni se aprobou un novo decreto. Segundo, a nova liña jurisprudencial a que acabo de referirme abre a porta a modificación directa dos contratos, que nos entendemos que unha vía moi directa. Por lo tanto, tamén entendemos que iso non é incompatible con que siga o curso o decreto, pero nos entendemos que sí que neste momento é posible modificar os contratos, que esa é unha liña máis rápida, máis directa e que ademais vai evitar a inquedanza das familias que neste momento están baixo esta situación en Belvís. A parte diso, dar as grazas a todos os grupos polo seu voto favorable. Sí, seguide, intervide. Recordade que temos unanimidade, de todas maneiras. O digo porque sí, Rubén, a súa quenda. Sí, eu moi brevemente porque como comentaba o alcalde, pois vai haber un acordo unánime. Eu en calquera caso, xa que se facían unhas reflexións de carácter xeral, o noso grupo suscribe esta última, non, de que habría que garantir unha regulación con carácter xeral e, desde logo, que ese é o marco normal no que se deberían desenvolver as cousas. Eu quería aproveitar para outra reflexión tamén de carácter xeral, non? Esas vivendas de Belvís son as últimas vivendas de promoción pública que se fixeron en Santiago de Compostela, non? Pasaron 10 anos e o investimento por parte da Xunta de Galicia en vivenda de promoción pública en Santiago non é que fora pouco, é que foi cero durante estes 10 anos, non? Por lo tanto, eu creo que unha das funcións tamén do Concello de Santiago é presionar o goberno galego para que o nivel de investimento que está tendo noutras cidades e noutras partes do territorio galego pois sosteña e o manteña tamén na capital de Galicia. Gracias, Rubén. Teresa. Por aclarar un aspecto más concreto, la razón por la que consideramos que es bueno hacerlo así es una cosa que es un jardín en el que me meto y que yo no soy especialista en esto, que se llama la seguridad jurídica. Es decir, estas personas obtuvieron una vivienda en unas condiciones ventajosas. Si tú no lo haces con un amparo legal, siempre vas a tener a alguien que diga, yo no tenía 35 años y podría recurrir.
Probablemente no va a pasar, han pasado muchos años y probablemente quien concursó en aquel momento ya no se acuerde. Pero la forma en que ha previsto resolverlo el ICUS tiene muchísimas más garantías jurídicas, por eso creo que era la mejor, nada más. Imos a rematar, aínda que Jorge Duarte quere intervir, voullo denegar, porque é do meu grupo e vou ser autoritario, señor secretario, pola conciliación de todos e todas. Así que entendemos que acordo por unanimidade e levantamos a sesión. Boa noite.